Boa tarde, benvidas e benvidos a esta nova sesión plenaria. Comezamos, como de costumbre, pola aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 26 de setembro de 2025. Se ninguén ten nada que engadir, procedemos á votación directamente. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a renuncia da concelleira á súa dedicación parcial, a renuncia de Aurora Prieto. Doulle a palabra. Boa tarde a todas e a todos, os veciños de Cangas, membros da corporación, alcaldesa, secretario, interventor. Pese a que xa queda recollida parte desta argumentación na prensa local de hoxe, quero ser eu mesma quen comunique a toda a veciñanza as razóns que pesaron na toma desta decisión. Moitas das persoas que estades hoxe aquí xa conocíades as miñas intencións, pero síntome na obriga de tomar uns minutos deste pleno para explicar ben as causas para que en ningún caso se fale dun escape ou abandono, máis ben este é un acto de responsabilidade. Ben sabedes que entrei no anterior equipo de goberno da man de o noso lembrado Xosé Manuel Pazos, de quen herdei a necesidade de traballar para o ben común, para a mellora constante da nosa vila, máis aló de cores políticas, de condicións sociais ou de lugares e parroquias. Intentei ser accesible a todas as persoas e asociacións que tiveron a ben reunirse comigo. Na medida do posible tamén intentei dar resposta ás súas necesidades ou inquedanzas. Tiña claro que a miña labor neste concello era axudar as miñas veciñas e veciños e impulsar sempre a mellora da vila. Ben é certo que os anos pasan e o traballo non diminúe, que estar á fronte dunha Concellaría de Cultura supón moito esforzo. A Concellería de Cultura está medrando, non deixou de crecer nos últimos anos e, aínda que encantada de ver como as actividades culturais se multiplican, dando forma a unha programación anual amplísima e que cubre todos os sectores sociais, dirixir este departamento supón unha dedicación e un sacrificio enorme que afecta sempre a familia, amizades e incluso a propia saúde. Non deixo o goberno, débome ao pobo de Cangas, que me situou neste lugar. Seguirei traballando por axudar e mellorar, pero sí que irei pouco a pouco soltando peso e delegando sempre ao lado para apoiar, pero non ao fronte, por responsabilidade tanto persoal como política. Son transparente e honesta, renuncio a media dedicación, pero seguirei a dedicación completa con todos e todos vós. Moitas gracias. Moi ben, pois moitas gracias, Aurora, polas túas palabras. Pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a aprobación de modificación de crédito na modalidade de suplemento de crédito financiado co remanente líquido de tesourería posto de manifesto con ocasión da liquidación do orzamento para o exercicio 2024. Doulle a palabra a conselleira de Facenda. Boa tarde, ou xa noite máis ben a todas e todos. Hoxe traemos esta proposta a pleno, que é unha modificación orzamentaria, como ben dixo a alcaldía, que nos permitirá aplicar o superávit do exercicio 2024 a amortización anticipada do que queda da débeda municipal. Pode parecer un trámite moi técnico, pero en realidade é un paso fundamental para a situación económica e financiera deste concello. En primeiro lugar, esta medida dá cumprimento á normativa estatal, concretamente á Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera, que establece que cando unha entidade local presenta superávit e remanente de tesorería positivo, é dicir, que ten aforro, ten que destinalo á reducción da débeda viva, é dicir, a reducción da débeda que ten cos bancos. No caso de Cangas, a liquidación do exercicio 2024 amosou un superávit de 1.800.000 euros e un remanente de tesourería, que é o aforro total de todos estes anos, de 3.400.000 euros. Polo tanto, debemos proceder á amortización anticipada da débeda municipal, que actualmente é de arredor de 1.050.000 euros.
Esta amortización é un trámite obrigatorio por lei, pero quero deixar moi claro que principalmente para nós é unha decisión responsable que nos permitirá liberar o aforro do Concello e empregar eses recursos en proxectos que teñan un impacto real sobre a veciñanza. Mentres exista débeda, a lei impídenos destinar eses aforros que temos a outras actuacións, polo que pagar agora é o primeiro paso necesario para poder investir despois, o ano que ven. Desde o inicio deste mandato, o obxectivo deste goberno foi sempre poñer orde nas contas municipais, cumplir coas obrigas de pago e recuperar a estabilidade financiera do Concello. E hoxe podemos afirmar que ese traballo, dende hai xa 2 anos, está dando os seus froitos. As contas están ao día, a intervención certifica a súa solvencia e podemos iniciar este proceso de amortización anticipada e, polo tanto, mellorar a capacidade de investimento. Entre as actuacións prioritarias que se plantexan dende o Goberno, a falta de coñecer os niveis de superávit deste ano e saber a cantidade exacta de remanente que se poideran utilizar, consideramos que a humanización integral da Avenida de Bueu debe ser un dos proxectos clave, xa que é unha das rúas máis transitadas e poboadas de Cangas, require unha renovación completa, tanto a nivel de saneamento como de servizos, de beirarrúas e pavimento. En niso xa se está traballando nese proxecto. Ademais, trátase dun proxecto que simplifica o que buscamos, que é converter todo este aforro municipal en melloras visibles e útiles para a veciñanza, que ata agora non foi posible debido a certas complicacións económicas ou políticas, máis ben, que tivo este Concello. En resumo, esta modificación orzamentaria cumple coa lei, xanea as contas municipais e abre o camiño para poder investir con responsabilidade e criterio. É unha mostra de boa xestión e de planificación de estabilidade, porque levamos dende hai 2 anos traballando para poder conseguir isto, que nos permitirá seguir avanzando con rigor e, sobre todo, con visión de futuro. De momento, nada máis. Grazas. Moi ben, comezamos a primeira quenda de intervencións de 5 minutos. Comeza señora Aurora, se quere. Vitoria. No, damos turno ao Partido Popular. Ben, pois boas noites a todas e a todos. E a verdade é que este goberno, encabezado polo BNG e coa complicidade do PSOE e da Concelleira de Esquerda Unida, utilizan unha vez máis prácticas mafiosas presionando a colectivos para que nos apreten a votar nun sentido en concreto. Isto eu creo que en todos os sitios se chama chantaxe. Oxe, creo eu, como ben dixeron, vótase únicamente a proposta dunha aprobación inicial dun suplemento de crédito para amortizar 2 préstamos. Isto é o que consta na proposta de acordo, se non me equivoco. É inaceptable unha chantaxe que nun medio de comunicación o pasado domingo o goberno de Cangas diga que o que se vai a aprobar é unha obra de acondicionamento dunha rúa e que invitan aos veciños dese entorno a asistir á sesión plenaria para que presionen a estes grupos de oposición a que voten a favor dos intereses do goberno. A verdade é que non entendo como se pode mentir dunha forma tan descarada cando volvo a repetir que aquí únicamente se trae un suplemento de crédito. E no medio de comunicación, como ben nos trasladou o do medio de comunicación, dende o Concello se lle trasladou que o que se iba a votar era aprobar o proxecto dun rueiro. Non entendo. Vaise votar algo diferente á aprobación dos 2 préstamos, porque entonces estánnos enganando a nós nesta sala. Pero a verdade que xa non nos sorprende porque é a terceira vez que poñen sobre a mesa estas prácticas mafiosas contra os grupos da oposición. Cando foi do orzamento do ano pasado, os 3 grupos políticos que están no goberno, o Bloque, o PSOE e Esquerda Unida, se dedicaron a chamar a colectivos para que nos presionaran coa intención de que votáramos a favor duns orzamentos que o único que representaron os orzamentos e están os resultados foi o pago de facturas pasadas pendentes de pago. Despois foi co vial do Espírito Santo, presionar os veciños do Espírito Santo para que nós tivéramos que votar o que vostedes quixeran. A verdade é que, dunha vez por todas, díganos directamente, den a cara. Se queren que se aprobe algo, están en minoría, o lóxico é que se entén a negociar, que intenten falar. Para negociar e falar hai que traballar, hai que sentarse, hai que decirlle e hai que ceder, porque vostedes están na situación de que ou lo toman ou lo dejan. Creo que é de un mal negociador esa actitud.
O lóxico que estén dispostos a ceder algo, sentarse e intentar chegar a un acordo. Pero despois de máis de 2 anos está demostrado que non lle interesa ter ningún acordo. Tiran para adiante, si sale ben, presionando de forma mafiosa aos grupos da oposición, e se non sale, a culpa da oposición. Onde está a xestión e onde está a capacidade de negociación deste goberno? Non sabemos nada. En segundo lugar, xa entrando no tema, na conta xeral do ano 2024 consta un documento que fala do resultado orzamentario. Ese resultado orzamentario que consta na conta xeral di que o resultado presupuestario do ano 2024 é un déficit de menos 1.511.192 euros. Cando, dende a memoria da alcaldía e dende a proposta da concelleira, falan que a liquidación do orzamento para o exercicio 2024 do Concello de Cangas ofrece un superávit de 1.795.000 euros. A ver, quen minte a conta xeral, minte a memoria da alcaldía, minte a concelleira da área, quen é o documento que minte dos dous? Porque, se hai un déficit, lóxicamente esta operación non se pode levar adiante. Entonces, gustaríanos saber cal é o documento válido destes dous e quen está mentindo, se a conta xeral ou está mentindo a memoria da alcaldía e a proposta da concelleira. Por agora, nada máis. Pecha a propoñente o primeiro turno. En primeiro lugar, despois de todas estas cosas, a verdade, estou un pouco alucinando. Primeiro, prácticas mafiosas son informes de intervención. Quero deixar claro que isto, como di, é unha obriga legal que Intervención presenta a Concelleira de Facenda para traer a un pleno. Non entendo nada, pero, bueno, prácticas mafiosas. Gustaríame saber se vai a calificar o mesmo que fixeron vostedes con Promalar, porque iso se que é bastante máis mafioso, está condenado, xulgado, con todas estas cousas, por iso non. Silencio, isto por que ten favor. que ver con informes de intervención non existe. Despois, non vou a entrar outra vez no mesmo debate da conta xeral, está aí intervención, o que se lle pode preguntar se realmente... Sí, é que os datos están aí, xa o expliquei en varias ocasiones, pero gustaríame que o explicara a intervención, para que realmente quedara claro que está claro que despois de tantos anos de concelleiro non sabemos ler os números do Concello de Cangas nin as contas, pero bueno. Despois, hai outra cosa que me chama a atención, di que somos nós os que intentamos presionar para que, creo que a veciñanza é bastante coherente, responsable, como para facer o que considere. Se nós damos información e eles consideran que eses proxectos que se presentan son do seu interese e que está na vosa man como oposición votar a favor ou non, entendo perfectamente que os veciños poidan ir a falar con quen consideren. Disculpe, pero non me parece moi lóxico. Bueno, había outra cousa que me chama a atención que diga que nós non queremos negociar. Gustaríame saber onde estaba o Partido Popular na xunta de voceiros que houve hai 2 semanas para tratar este asunto a pleno. Porque, claro, nós queremos negociar ou somos nós os que non temos capacidade negociadora. Ninguén colle o teléfono, ninguén aparece nas xuntas de voceiros que están precisamente para falar disto, e nas comisións non se pode falar porque non queredes dicir nada que teña que ir a pleno. Non entendo, entón, quen non ten capacidade negociadora? Home, nada máis polo de agora. Ben, comezamos entón a segunda quenda de 3 minutos de duración por voceiro. Señora Portas. Bueno, eu prefiro deixar así esta cháchara vacía porque é completamente baleira e sin sentido e ceñirme exclusivamente no punto porque eu creo que é realmente o que lle importa a veciñanza e o que nos pode afectar. Bueno, eu en todo caso decirlle aos veciños que, bueno, neste caso me pareceron bastante coherentes e públicamente dixeron o que lles pareceu e o que eles sentiron e o fixeron público, non o decimos nós, é público, bueno, e é público igual que se lle recoñeceu que certamente a mí non se me chamou porque non se me chamou. Ben, por teléfono, 3 chamadas, concretamente. Bueno, pois, ao mellor terei que pasarlle ao goberno o meu número de teléfono porque ao mellor non o coñecen. Pero me vou a centrar no que é o tema importante, que é o que nos importa nos en alternativa. Bueno, a alternativa dos veciños vai votar que non a esta proposta porque considera que é unha mala decisión política e financiera. E temos 3 motivos, porque non votamos nin que sí nin que non, se non temos unha xustificación que cumpla un pouco cos principios que nos defendemos. Por un lado, din que é un aforro,
Bueno, isto é un aforro insignificante, porque estes préstamos foron negociados na nosa legislatura. Son 2 préstamos, un no Sabadell de 1 millón, que pon exactamente na documentación taxa de xuros 0%, é dicir, non existen xuros nese caso, e si existe un segundo préstamo que é o do Santander de 41.000 euros que marca xuros no 2026 que non chegan nin aos 400 euros, co cal o que está demostrado cando xa resulta que os 2 préstamos teñen recoñecemento económico no orzamento, o teñen durante fai moitos anos xa esa cantidade está recoñecida en orzamento e que ademais remata o último pago en xuño do 26. O sea, dentro de 8 meses se ten que pagar e existen os cartos para pagalo. Entón, non entendemos as presas. A xustificación da insuficiencia de crédito nos chama a atención, reitero o que dixo, neste caso estou de acordo co que dixo o voceiro do Partido Popular. Nos atopamos con unha conta xeral que daba negativo, un pleno naquel momento que me gustaría que os veciños e as veciñas se escoitaran porque se nos acusou de débedas, de xustificación, de tal. Ben, e agora resulta que temos un préstamo que se nos trae por 1.050.000, que se vai pagar en xuño, que está recoñecido en orzamentos, que ademais agora xa temos superávit de 3 millóns. É dicir, de verdade, invito aos veciños e as veciñas que vexan aquel pleno, porque máis que nos chamaron non se puido chamarnos, e agora resulta que temos superávit. Entón, sí que yo recomendo que vexan co cual pois algún documento, inda que sexa un erro administrativo, existe. Non é que os interpretemos mal, existe. Ben? E terceiro, bueno, pois amortizar de forma anticipada esta cuantía non é máis, e eu vou ser enormemente sincera, que unha maniobra para liberar máis dun millón de euros para, nos pasivos financeiros para ter a libre disposición. Pasan 2-3 minutos xa. Nos evidentemente votaremos que non, porque non houve nin negociación nin justificación. Ben, correcto. Seguinte turno de palabra, sí. Hola, boa noite a todos e a todas. Bueno, xa non nos sorprende o que ven de alternativa dos veciños decir que non se puseron en contacto con ela, porque, bueno, a verdade é que nunca quere negociar, non lle interesa este pobo. Notase que non vive nel, non? A verdade. Claro que queremos quitar eses aforros, claro que queremos invertilos no pobo de Cangas. E o único que estamos pedindo é poder pagar unha débeda, porque senón non podemos ter eses cartos para poder repercutilos nos veciños e nas veciñas. Si é 1 millón de euros ou 3 millóns de euros para gastar en este pobo e para o beneficio dos veciños e das veciñas, única e exclusivamente. Que faltan 8 meses, en 8 meses fais un proxecto e podes arreglar unha beirarrúa. Pero claro, iso non interesa porque dentro de pouco chegan as eleccións, non? Polo de agora é nada máis. Turno para o Partido Popular. Ben, volvo a reiterar. Un documento que vostedes mesmos trueron aquí a intentar aprobar e que non negociaron, lóxicamente, non vai a ser que intenten que nos dobleguemos o seu criterio. Consta na páxina 220, fecha de obtención o 16 de xuño de 2025 da conta xeral, resultado presupuestario. O resultado presupuestario do exercicio é negativo de 843.000 euros, cos axustes de créditos gastados financiados, desviacións de financiación negativas e positivas, chegamos a un resultado presupuestario axustado que o que vostede di que é positivo, este é un documento da conta xeral, de menos 1.511.000 euros. Despois de máis de 8 anos que di que vostedes están facendo unha xestión exemplar e que están collendo unha boa senda, pois eu digolle que despois de 8 anos neste Concello de resultados orzamentarios positivos, por primeira vez nestes 8 anos se dá un resultado orzamentario negativo de 1.511.000 euros. Con ese resultado orzamentario negativo que vostedes que din que é positivo na súa memoria, entonces hai dous documentos que se contradín, nos, por nada do mundo, imos a votar en contra disto porque estamos enganando a xente. Non sabemos realmente se é certo ou non que hai un superávit. Desde pronto, o único documento oficial que se truio hasta ahora, que é a conta xeral, está en menos 1.511.000.
Inda que diga moitas veces que non coa cabeza, este é o certo, o que consta no documento. E nós non podemos votar a favor, porque unha das obrigas para sacar adiante isto é que haya superávit. E isto está dicindo que hai déficit presupuestario. E iso xa se dixo na conta xeral. Por primeira vez en 8 anos temos déficit presupuestario. Esa é a senda de boa xestión que teñen vostedes? Pois vamos ben aviados con iso. En segundo lugar, estamos falando de dous préstamos que rematan os dous no verán do 2026 e que un hasta ten xuros cero, que non ten costes financeiros ningún. Que presa teñen de liquidar isto? Vostedes sabrán, pero lóxicamente con resultado orzamentario negativo non se lle pode dar para adiante. Volvo a repetir, falar de xestión, de boa xestión, con cada vez aumentando os reparos suspensivos por parte de intervención, porque o control de gasto cada vez vai a peor, e na conta xeral, que é o documento que mellor reflexa todas esas cuestións, e reitérase o control interno do gasto, o control de gasto corriente, todo con unhas ceibas moi grandes. Vostedes mesmos. E para rematar, volvo a repetir, o domingo 26 deste mes, sale unha noticia na prensa, fora de tempo, señor Pío Millán, donde lle solicitan aos veciños que veñan ao pleno para presionar por palabras da está fora de alcaldía. tempo, ten que rematar. Non é única exclusivamente unha chantaxe. Señor Pío Millán, por favor. E nós imos estar en contra das chantaxes mentras actúen así. Correcto, quedou claro. Pecha a propoñente. Eu, de verdade, todo o que acaban de... O que expliquei eu na primeira quenda, creo que é contrario que acaban de explicar tanto o Partido Popular como a concelleira de Alternativa aos Veciños. Hai que pagarlle os bancos, perfecto. Para qué? Porque queremos poder utilizar o aforro, o remanente, utilizalo xa, porque o necesitamos xa. Que queredes? Que esperemos ata o 27? É dicir, estáis dicindo que vades a votar en contra de que o Concello de Cangas en xaneiro poida ter 1,5 millón de euros para poder gastar en investimento para a veciñanza solo porque vos decides que vos parece mal e que, por favor, que esperemos. Decío os veciños de Cangas que sigan esperando, claro que sí. Vou a ler o informe de intervención, xa que como non está claro, non o digo eu, isto digo o interventor, que é un habilitado nacional, non o di Xiana Val, concelleira. O informe de intervención di, resultado de acordo coa normativa referida para a aplicación do superávit, que é o que estamos facendo, dicir, se non houbera superávit, como podíamos estar aplicando yo no pleno, xa para comezar, pero bueno. O superávit, para poder facer esta aplicación ou esta modificación, necesitamos, primeiro, que este o resultado da avaliación da estabilidade orzamentaria positivo, que está, según o de informe de intervención, hai remanente de tesourería para gastos xerais positivo e non hai volume de endebedamento, porque é o que vamos a facer agora. Entón cumplimos. Eu tamén sei sacar papeles que din cousas, pero cousas certas. Despois, está confundindo a conta xeral coa liquidación, que tamén, por certo, viu a pleno, vale? Unha cousa é o resultado económico de todo o ano e outro resultado do orzamento municipal. A liquidación, señor Pío, por favor, é que temos... Perdone, usted falou fora do tempo. A usted non o interrompiu absolutamente nadie en esta sala. Fago favor de manter a orde, por favor. En fin, é o único que quería deixar claro, que o único obxectivo de traer isto a pleno é poder utilizar canto antes 1,5 millón de euros que hai de aforro. Nada máis. Se non quixeron enterarse, se non se enteraron é porque non quixeron. Volvo a repetir, a Alternativa aos Veciños tampouco viu a xunta de voceiros de cada pleno. Moito non lle interesaría o que estaba pasando. Simplemente por pechar, quero deixar claro que pagar a débeda non é perder recursos, é literalmente recuperalos, poder ir a ese 1,5 millón que temos aí. A amortización anticipada da débeda é unha decisión estratégica, é unha briga legal e, ademais de todo iso, a negociación por eses investimentos terá que vir agora. Anímollos a que fagan propostas do que consideren que temos que gastar nese 1,5 millón, o mesmo a Alternativa dos Veciños. Hoxe vimos aquí, pagamos unha débeda e a partir daqui comezamos a negociar a ver que se vai a facer de cara ao 2025 ou 26. Non queren? Perfecto, explíquenlle vostedes a veciñanza de Cangas porque o ano que ven non imos poder investir no Concello 1,5 millón de euros. Dígallo
Perfectamente, señor concelleiro do Partido Popular, que está claro que despois de tantos Sí, anos Ana, non ten ten que claras as rematar a contas. súa intervención. Nada máis, grazas. Despois de rematadas as dúas quendas, aproveitando que temos a palabra do señor interventor e o técnico, ademais que crea a documentación sobre a que parece que hai algún tipo de discrepancia e por si non lles parece que a voz da concelleira fora suficientemente lexítima, que para min o é, pero aproveito que temos o señor interventor e que nos aclare, por favor, esta confusión que se quere crear sobre este tema técnico. E de paso, se nos pode explicar como funciona e que significa o tema que traemos hoxe aquí a esta sala. Boas noites. Eu primeiro quero decir que eu non veño aquí a debater con ninguén, eu veño a dar un punto de vista técnico. Vamos a ver, os documentos do que se están falando son dos documentos que, ainda que se chaman parecidos, son dos documentos diferentes e que miden cuestións diferentes. Unha cousa é o resultado orzamentario, que mide o resultado, digamos, a comparativa de ingresos-gastos que se produciu na liquidación do orzamento, e outra cousa é o resultado da estabilidade orzamentaria, que mide en termos das normas da contabilidade, digamos, europea ou contabilidade nacional, o resultado de superávit ou déficit que se producira. Entón, son dúas magnitudes que, ainda que se chaman parecido, teñen un punto de partida similar, chegan a resultados diferentes porque o seu obxectivo é totalmente diferente. O sea, para empezar, o resultado de estabilidade orzamentaria non ten en conta os ingresos e gastos financeiros, mentres que o resultado orzamentario sí. Entón, se pode dar a circunstancia de que, por exemplo, ante a recadación dun préstamo, existe un resultado orzamentario tremendamente positivo e, sin embargo, en termos de estabilidade orzamentaria, sexa tremendamente negativo e viceversa, que é un pouquiño o que se produciu aquí. Aclarado ese punto de que son dous documentos diferentes, dos que, bueno, o resultado orzamentario forma parte da conta xeral, porque a liquidación forma parte da conta xeral, pero o cálculo de estabilidade orzamentaria que vai ou que se elabora e se inclúe xunto coa liquidación do orzamento, eso sí que non se inclúe na conta xeral, pois non é obligatorio, vamos. Que son, digamos, que son dúas magnitudes que están en planos diferentes. Un, digamos, a nivel de corresponsabilidade por normativa europea en termos de contabilidade nacional, e outro é, digamos, o resultado das contas a nivel doméstico do propio Concello. En segundo lugar, o que quería decir é que este expediente que se trae é a proposta que se fai ou a necesidade de traelo aquí é pola obriga que establece a Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira de dedicar o aforro que exista en tanto exista débeda bancaria a, digamos, amortizar anticipadamente a débeda bancaria. É unha normativa que ven do ano 2012, que, bueno, todos os que levamos tempo en isto lembramos o que pasou no ano 2012 con todo o tema do plan de axuste para, digamos, descargar de débeda todas as administracións públicas. E, bueno, é unha normativa que quedou aí, a día de hoxe nun concello como Cangas igual non ten moito sentido, pero é unha obriga que está aí e que, en virtude do término da suspensión da aplicación das regras fiscais que se produciu na liquidación do 2023, digamos que reviven e a partir da liquidación 2024 se volve a verificar tanto a regra de gasto como todo este tipo de obrigas axacentes digamos que forma parte do paquete do que se chama regras fiscais. E, bueno, nada máis. Ben, grazas. Ben, antes de pasar a votar e con ánimo de que eu teño claro que cando non podes convencer confunde, vou a deixar isto moi claro. Estamos aquí para votar algo que vai a permitir que o pobo de Cangas teña para gastar o ano que ven 1,5 millón de euros. É así tan simple como eso. Se non pagas a débeda dos bancos, non tes 1,5 millón de euros para gastar.
Se lle propuso aos veciños da Pedra Alta que a avenida de Bueu está colapsando e queremos facer unha reforma integral. Así como vos lo digo a vos, se lles dixo a eles. Lamento se interpretaron calquera outra cuestión. Confío na legitimidade do pobo e de todas as asociacións veciñais. Teño a esperanza de poder aclarar esta cuestión con eles. Pero isto é algo que ten que ter claro o pobo de Cangas. E así de claro o digo. Estamos votando a favor de ter ou non para gastar no ano que ven un investimento de 1,5 millón de euros, que ademais teño esperanza de que sirva para facer máis cousas que a avenida de Bueu íntegra. Eso é o que nos trae aquí, ningunha outra cousa. A mí todas esas cuestións técnicas que non son técnica, o mellor non as sei transmitir así de ben, pero para o que sirve teño clarísimo. E quero que quede claro, e calquera que colle os artigos que saíron no Faro de Vigo o decía ben claro. A alcaldía xuntouse cos veciños para decirlles que había que pagar obligatoriamente, porque así o di a lei, a débeda bancaria e o Concello ten cartos para pagala, senón non estábamos aquí. E o Concello ten aforros para gastar. E eu sei que canto peor, mellor, pero polo menos que a xente o saiba. Que si vamos a estar peor é co voto en contra da Alternativa e do Partido Popular. Nada máis. E agora podemos proceder a votar. Votos en contra. Abstencións. E votos a favor. Desaprobe 11 en contra, queda rexeitada. Queda rexeitado cos votos en contra de Alternativa dos Veciños e do Partido Popular. Cada palo que aguante su vela. Vamos a pasar ao cuarto punto da orde do día, que é a proposta de aprobación do expediente de contratación do Servizo de Axuda no Fogar. Doulle paso á concelleira. Boa noite outra vez, ainda que agora quizáis un pouco máis tranquila con este tema, pero bueno. Traemos hoxe a este pleno a aprobación do expediente para a licitación do novo contrato do Servizo de Axuda no Fogar. Somos conscientes de que é un servizo completamente esencial que garante o dereito a autonomía persoal tanto das persoas maiores como de persoas dependentes. Isto é o último paso para poder xa publicar o contrato e, por fin, esperemos adxudicalo. O novo contrato supón un investimento de 4,5 millóns de euros para os próximos 3 anos, é dicir, 1,5 millón por exercicio. É, sen dúbida, un dos contratos máis relevantes deste Concello, non só polo seu importe económico, senón tamén polo seu impacto social. Este contrato garante a cobertura completa de todas as horas concedidas pola Xunta de Galiza, pero ademais vai máis alá, inclúe tamén servizos e axudas complementarias como préstamo de camas articuladas, colchóns antiescaras, cadeiras de ducha, grúas de mobilidade e outros produtos de apoio que facilitan o cuidado e mellora da autonomía destas persoas usuarias. Tamén incorpora servizos profesionais especializados como fisioterapia, logopedia ou terapia ocupacional que se prestarán sen custo adicional tanto para o Concello como para as persoas usuarias, sempre baixo valoración técnica do persoal de servizos sociais. Ademais, este contrato incorpora un plan de calidade obrigatorio que garantirá o seguimento e avaliación continua deste servizo. A empresa adxudicataria deberá contar cun sistema de control interno que permita detectar e corrixir posibles incidencias de maneira inmediata, así como avaliar periódicamente a satisfacción das persoas usuarias, das familias, do persoal, que é moi importante, e tamén do propio Concello. Deste xeito, poderemos dispoñer de informes periódicos de avaliación e mellora que servirán para adaptar o servizo ás novas necesidades que vayan xurdindo. Tamén se establecen de forma clara penalizacións por incumplimentos, co obxeto de garantir a correcta execución deste contrato e a máxima calidade da prestación. A responsabilidade da empresa será total respecto ao persoal, aos medios empregados e a atención das persoas usuarias, pero nós intentaremos e faremos todo o control posible para que isto sexa así. En resumo, este novo contrato do Servizo de Axuda no Fogar supón un incremento notable do investimento municipal para un servizo básico e sensible. Ademais, amplía e mellora as prestacións actuais, incorporando recursos técnicos
e reforza os mecanismos de seguimento, avaliación e control de calidade, asegurando unha atención digna, segura e eficiente tanto para as traballadoras como para os usuarios. O noso obxectivo sempre foi claro que foi garantir que este servizo fose moderno, profesional e centrado nas persoas, cunha xestión de calidade. Por todo isto, solicitamos ante este pleno o voto favorable para poder aprobar este expediente de contratación e poder iniciar canto antes este proceso de licitación para garantir por fin a continuidade, a mellora e o control, sobre todo, do servizo. Trata de agora nada máis. Grazas. Abrimos a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, señora Portas. Ben, temos que decir que o contrato anterior xa rematou en xuño do ano 2024, estamos falando deste tema un ano e algo máis tarde, e a nosa primeira quenda vai ser un pouco para poñer encima da mesa os erros que teñen e que atopamos ou incongruencias que existan nese expediente para que alguén non las poida explicar, porque coa intervención da concelleira non fala desa cuestión, non? Por un lado, temos un contrato que antepón o prezo á calidade e existe unha lei que di claro en que porcentaxe ten que ser cada parte e non a cumple. Entón, nós consideramos que aí existe un pequeno vicio legal que fai que sexa susceptible de presentarse un recurso e que un ano máis tarde e con esta demora, se ademais non subsanamos ese erro, pois, como sempre, por non variar, que non vai sufrir son os veciños e as veciñas que sí precesan dese servizo, non? Entón, esperemos que iso sexa subsanado. Nos chama tamén bastante a atención que si se fai mención á posible modificación de xornada laboral que vai existir e que van a ter as traballadoras pendentes desa aprobación no Goberno Central, pero pola contra non se cuantifica esa situación, non consta no expediente e é algo que nos chama tamén a atención, porque iso afecta ou ben a forma o número de persoas a contratar ou ben o número de horas a desenvolver, que tampouco está. Existen contradicións inexplicables nas horas que se falan nese servizo e, además, se equivoca en tres diferentes conceptos que son superimportantes para poder facer un servicio correcto e eficiente. Por un lado, temos que se presentan 57.500 horas cando no ano 2021 se facían 62.000, é dicir, 4.555 horas menos. Na memoria do 24 e que ademais se utiliza para chegar a este acordo e chegar ao prego que se presenta neste expediente, tamén nos atopamos con que nas horas prestadas nun sitio di que son 48.231,55 e en cambio no outro lado dice que son 57.050, é dicir, nos faltan 9.000 horas, non son nin 100, nin 50, nin 20, son 9.000 horas. As que se contradicen a mesma memoria, exactamente a mesma memoria. Tamén existen discrepancias nas horas de libre concorrencia, nos dous estudos que existen e que se pagaron por eles, na que, por un lado, di que as horas son 1.146,75 e, por outro lado, din que as horas de libre disposición son 1.506, é dicir, pois tamén nos faltan 360,17 horas. E esas cousas, nos chaman bastante atención porque, ademais, isto tedes que multiplicar por 3 anos, que é a duración que marca este contrato, co cual considero que, e ademais, tendo en conta que este Concello paga polo número de horas efectivamente realizadas, pois é importante. Nos chama realmente tamén a atención bastante que nos pregos se recoñece e se recoñecía en outros momentos é que se lle fai imprescindible á empresa que colla este servizo que presente mensualmente unha relación de altas pendentes. Isto é simplemente para confirmar cal é a lista da garda dos veciños e das veciñas que están esperando por este servizo, ver se tes xente ou non e a cuánta xente lle tes que dar este servizo. Neste expediente non consta esa lista da garda, o que fai nos imposible a nós, desde a oposición, saber se as 57.500 horas que se din nese expediente que se van a levar a cabo, se xa son contando coa xente que está en lista da garda ou non,
Cando, ademais, tampouco existe unha relación das horas realizadas no último ano. Solamente poñe unha mención dun mes e xa está, cando habitualmente desde os servicios sociais sempre se presentaba un informe de horas usadas e listas de agarda do último ano, mes a mes. Isto é tan importante como cando temos un familiar con un grado de dependencia recén coñecido e que, además, necesitamos que nos atendan a demora que poida existir entre que se nos concede o grado e nos den o servicio, pois vai ligado a estas horas das que falamos e que están neste contrato. E que esa empresa accederá a este expediente en función do número das horas que ten que desempeñar. E xa lles digo que existen todas estas contradicións que me gustaría que alguén nos explicara cales son realmente, de todas as cantidades que dixen, as que son para este contrato, por que existen esas discrepancias e cal é a reducción de lista de agarda. Seguinte, Kenda. Non. Turno para o Partido Popular. Ola, boas noites. Nos vamos a apoiar a proposta de contratación do SAF que traen o Pleno. Xa era hora de que saíra, a ver se desta vez vai ben. Xa que sendo un dos servicios máis importantes do Concello, levamos dende fai moito tempo co contrato prorrogado. Pero para máis exemplo da súa incompetencia como goberno municipal, sacan unha licitación e queda deserta. Iso é que lles importa aos dependentes e aos maiores. O estar o contrato prorrogado da empresa deixaron algúns servicios sen funcionar, como a logopeda, a fisioterapia, se contar co desastre de coordinación da empresa, debido a que non se lle presta nin se lle demanda ao Concello, dende o Concello, o seu correcto funcionamento. Vamos a falar do prego de condicións desta licitación. Como sempre, os abanderados do traballo digno fomentando o traballo en precario, xa que o que máis puntúa desta licitación é o precio, é dicir, o máis barato só leva. Resultado disto, sen ser paseo de mal agüero, a empresa máis barata que concorra no concurso será a adxudicataria, mantendo deste xeito un servicio en precario que non se merecen nin nos os maiores nin nos os dependentes. Nada máis. Pecha propoñente. Eu, a verdade, hoxe non dou crédito a absolutamente nada. Os documentos que están nos meus expedientes, xuramos que non teñen nada que ver cos expedientes que miran nin o Partido Popular nin a Alternativa dos Veciños. Pero, bueno, simplemente vou aclarar as cousas que me parecen a mí importantes, porque de todo o que dixeron creo que un pouco raro. O que si chamoume a atención que se o Partido Popular quen fale das traballadoras, cando levan reclamando un convenio anos e anos e anos, dende a Xunta nin se sentaron con elas. Pero a culpa é do Concello de Cangas, non de quen a ten competencia no traballo. Aí todo perfecto. Despois, quería comentarvos, porque falan moito do tema de que o criterio que máis valor ten é o prezo. Quería decirvos que vou-vos a explicar un pouco cales son os criterios de adxudicación deste contrato. Para englobar todo, o prezo, o menor prezo, ten unha puntuación de 35. Mentres o resto de cousas ten unha puntuación de 75. Entón, como que só se valora o prezo? E agora vou máis alá. Os criterios, hai dous tipos de criterios avaliables, según o que nos deixa a legislación, que por un lado son criterios avaliables mediante xuizo de valor. Isto que quere dicir é que a empresa presenta o seu proxecto e unha técnica valora todas as ofertas e técnicamente valora o mellor servizo para a veciñanza. Neste sentido, estes criterios avaliables mediante xuizo de valor contemplan, por un lado, a contextualización do servizo de axuda no fogar adecuada á realidade social do Concello de Cangas, moi importante, tamén unha proposta de organización e xestión deste servizo, tamén unha proposta de coordinación do servizo e un procedimento de avaliación e mellora na calidade da intervención. Todo iso custa 40 puntos. Cada un coas súas cousas. Despois, hai criterios avaliables automáticamente, que son, como vos dixen, por exemplo, o prezo, que son 35, pero despois tamén se valoran aquí axudas técnicas, tamén se valoran os recursos humanos que excedan do persoal mínimo e tamén se valora a seguridade no traballo, a protección da saúde e o plan formativo. Entón, todo o que se está dicindo realmente non sei de que expediente saiu. A mí sí que me gustaría que me explicaran que expediente teñen vostedes e que miraron, porque non me cuadra moito.
Despois, a verdade que me foi moita graza que a concelleira de Alternativa dos Veciños, que ademais foi concelleira de Servizos Sociais e que ademais tivo que rebaixar as horas do contrato porque senón non daba, veña aquí a falar de horas ou non horas. Volvo a decir o mesmo que comentei antes o Partido Popular. Moitas veces collemos datos que non teñen ningún tipo de relación e intentamos unilos para confundir. Resulta que non. Hai varios datos. Uns datos son das horas reais de prestación do servizo e outros datos son os datos que temos que nos concede a Xunta polas horas totais. Entón, sinceramente, o que vos digo e vos animo a que cando saibades que un tema vai a pleno, informadevos, falade cos técnicos, pedide explicacións ou directamente vide ou aparecede na Xunta de Voceiros, que para iso está. Nada máis, grazas. Comezamos a segunda quenda de 3 minutos. Señora Portas. Ben, bueno, pois todos os datos que dou esta voceira están exactamente no mesmo expediente, ou al menos o que compartiron comigo para vir a este pleno, ben? Como puderon escoitar a voceira do Goberno, para nada, en absoluto, se nos explica que hai. Reitero, existe para nós un fallo nun porcentaxe na cuestión do prego, en cuestión dese porcentaxe de prego de prezo e calidade, porque o pongo porcentaxe. Volvo a reiterar, no ano 2021 sacamos unha licitación de 62.055,24 horas e agora saen 57.500, non o estou inventando, está aí, o poden atopar por aí, e lle digo que o outro para min é un erro de transcripción e que se nos aclarase, é dicir, simplemente o que fixemos foi comunicar. Vamos deixalo claro, vamos a votar a favor porque levamos un ano de retraso. Estamos nunha prórroga ilegal que este pleno non aprobou. Ben, e que realmente isto que sucede é que o servizo que se está a facer agora cos veciños e coas veciñas non está como debería estar. Esa é a cuestión. O único que nos traemos é os erros existentes dentro do expediente para que exista o plazo oportuno para poder subsanar. Non nos lo inventamos, non, están dentro, senón, pois, non traballaríamos e non prepararíamos o pleno porque ás veces, pois mira, casi que eso. Simplemente a veces hai que saber escoitar. Non dixemos que o íbamos a paralizar, dixemos que correxira. Sí que existe algo nese expediente e ademais a máis do que falamos antes, fora desas cuestións das que falamos, para nós sí que tamén existe, aínda que votaremos a reitero para que quede claro a favor do prego, pero o facemos polos veciños e polas veciñas, porque isto non pode seguir así, pero para nós sí que existe un incumplimento de acordo político, non solamente nos termos do que antes comentamos, sino que nos AF de libre concorrencia, e pois tedes poden buscar na hemeroteca e na prensa un dos acordos que a Alternativa dos Veciños fixo con este goberno para aprobar os orzamentos do ano pasado foi justamente que as horas de libre concorrencia fosen máis. E explicamos a máis en base a qué, porque eso foi exactamente o acordo, e foi que as horas de libre concorrencia son para aqueles veciños e veciñas que teñen unha enfermidade de repente e que non teñen o marxen para poder tramitar unha dependencia que ven sendo principalmente, pois, por poñerlles un exemplo e que o entendan, pois, un cancro ou unha ELA, ben, temos unhas horas de libre concorrencia que é certo que a maioría ou na maior cantidade as paga o Concello e non as paga a Xunta, porque todo hai que chamarlle o seu nome, e quedamos en que se aumentaran para poder existir convenios de colaboración coas diferentes asociacións deste Concello para que esa xente a puidéramos atender, porque non entran dentro das horas de dependencia e non se aumentan. O sea, tamén se incumple este acordo que estiveron con nós para aprobar os orzamentos do ano 26. Reiteramos, a Alternativa vai votar a favor. Fixo somente mención para que se lle aclararon os datos. Quere deixar claro que non se lle aclararon e que eses erros existen dentro do expediente. Seguinte intervención. Decir que por parte do Grupo Socialista íbamos a votar a favor. Turno para o voceiro do Partido Popular. Hola, que tal? Vamos a ver. O único que non se quere sentar coas traballadoras chamase FEGAN. E logo a maiores quero falarlle da licitación. Vamos a ver. Ustedes se querían dar mellor xuicio de valor, cambiar os puntos. En vez de 40 puntos para isto, 60 puntos, vale?
Non, pero fixo ao revés. Mandou 60 puntos pos cartos. Vaime decir que calquera empresa que concorra no contrato do SAF non ten 6 camas articuladas, 6 grúas, 20 asentos giratorios, 20 cadeiras, 50 patas de elefantes e 20 colchóns. Vaime decir. Despois, recursos humanos. Volvemos a ter fisioterapia, logopeda, terapia ocupacional. E despois, como é? Valoración de risco laborais hasta 2 puntos. Todas as empresas temos que telo. Plan de formación continuada personal. Eso é algo que tamén é empate técnico. Sabes como se le llama a estes 3 apartados? Empates técnicos, para que o que valga é o factor prezo. Vale? E non teño máis que decir. Ben, pecha a propoñente. Bueno, continuo co que iba a decir, a verdade. Primeiro quería recordarlle á Concelleira Alternativa dos Veciños que o acordo polos orzamentos municipais foi co Partido Popular e non co Goberno Municipal, porque sempre chegamos un pouco a este lío. Despois, se tanto fala desas horas de horas, porque non fala coa Xunta? Que cambie, non, a súa legislación, que lexisle para estas enfermidades, que dé máis financiamento ao SAF, que non bloquee económicamente os concellos, que se sente cos traballadoras, que se sente... No, iso non, vale? Presionar o goberno municipal cando ti ademais estiveche aquí sentada, sabes o que é, para confundir. Pero bueno... Outro tema é que para min, cando hai que vir a un pleno, deberíamos vir todos informados e informadas. Non é cuestión de que o goberno non queira informar, porque ademais vostede tivo, creo que durante todo este ano, acceso ilimitado, porque pedía cada 15 días, ao expediente do servizo do súa no fogar. Creo que tivo tempo suficiente para vir ao meu despacho ou directamente aos servizos sociais, a intervención, a contratación e dicir, mirade, mirei todos estes erros, porque son erros técnicos, poden corrixirse ou enviarme un correo electrónico, non tiña nin que pasar polo Concello. Eu simplemente quería pechar este punto dicindo que este contrato non é unha cuestión menor, é un instrumento clave para garantir a continuidade e sobre todo a calidade deste servizo esencial que afecta directamente á vida diaria de moitas persoas deste municipio. O que estamos aprobando é un expediente actualizado, adaptado á normativa vixente e á realidade actual do servizo. Que nos gustaría que fose moitísimo máis? Evidentemente, oxalá poder ter 10 millóns de euros para investir na dependencia, na axuda no fogar, en todo o que fai falla. Pero resulta que o Concello non é quen ten esa competencia. O que os teñen non lle decimos nada. Sabemos que este SAF é un servizo complexo que require de moita coordinación no Concello entre a empresa, o sindicato, os profesionais, entre todos. Niso consideramos que o que este goberno ten que facer, traballar nesa coordinación para garantir que este servizo funcione o mellor posible. A aprobación deste expediente, como sabedes, é un paso completamente necesario, así que agradezo que polo menos as excusas neste punto non cheguen a un bloqueo tal. Nada máis, grazas. Ben, vamos a pasar a votar, pero tamén vou a formular un desexo, este vai a ser moi breve. Eu o que desexo é que a Xunta pase a pagar do total que coste o SAF, que rondará os 24 ou 25 euros, que poña máis que os miserables 12 que está poñendo. O resto salen das arcas municipais e, por tanto, dos bolsillos dos cangueses e das canguesas que teñen que seguir renunciando a todas as cousas que se poden facer con tantísimo diñeiro, pois é un dos contratos máis grandes que ten que afrontar este Concello, como todos os demais. Sen máis, pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade este punto. Ben, pasamos ao punto 5 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a solicitude de modificación da ordenanza do Servizo de Recollida do Lixo. Doulle paso ao propoñente. Boa tarde a todos e a todas. Ben, esta solicitude de revogación do acordo da Asamblea Xeral da Mancomunidade do Morrazo ten, entendo que para todos, un motivo, e o motivo é o profundo rexeitamento social que tivo esta ordenanza. Un rexeitamento social nado, na maioría dos casos,
dun sentimento de verse impotente, enganado e, por suposto, obviado, non? Todos os aquí presentes estivemos o luns, día 13 deste mes, na Asamblea da Mancomunidade e todos fomos testemunhas de todo o rexeitamento que esta ordenanza creou. Isto é así. E as únicas víctimas do luns día 13 foron e son os veciños e as veciñas. Foron e son os veciños e as veciñas porque se viron atropelados por unha ordenanza que ninguén se molestou en falar con eles. Ninguén se molestou en consultar con eles. O certo é que o Goberno da Mancomunidade actuou cunha falta total de empatía e de solidaridade. Unha asamblea que pasou de ser pública a ser semipública, porque realmente o propio Goberno da Mancomunidade sabía antes de que se producise ningún acordo todo o rexeitamento que ia traer ese acordo e non importou o sentir dos veciños e das veciñas. Vostedes decidiron de xeito unilateral que os veciños e as veciñas, os autónomos e as autónomas, en definitiva, calquer persoa cunha propiedade no Morrazo, tivera que pagar dunha vivenda de 67 euros 126 euros, un hotel que paga 965 ata 4.900, un camping que pase de 1.334 a 3.400, un restaurante tipo que pase de pagar 371 euros ata 2.072 euros, unha cafetería de 321 a 1.228 euros, un bar sen comida de 128 ata 752 euros, unha tenda de alimentación de 1.070 a 1.724 euros, un supermercado de 2.100 ata 3.700, un despacho de 85 euros ata 200 euros e un taller de 299 euros pagar ata 2.238 euros, un local baleiro de 67 euros a 200 euros e un comercio de 87 euros ata 200 euros, subas de 485%, de 61%, de 647%, de 195%, etcétera, etcétera. Estos son os números da ordenanza que vostedes aprobaron, os números que vostedes plasmaron, non os números que inventa ninguén, os números que aí aparecen. E, previo a isto, as únicas novidades, as únicas noticias que tiñan os veciños e as veciñas eran as bonificacións das que se falaban. Pero realmente son bonificacións que xa existen na ordenanza actual. Xa existen. E claro, hai que contarlles aos veciños e ás veciñas toda a verdade e non só a que nos interesa, toda a verdade. Claro que hai bonificacións, sí, pero é bastante maior a suba que calquera bonificación, se vista como se vista. E non podemos seguir dando datos a medias. Falar de que a culpa é de Sogama, seguen a falar dun importe de Sogama que é mentira, incluso no seu buzoneo actual é mentira. Seguen a falar de 103 euros tonelada cando vostedes mesmos pediron a reducción. Saben que pagan menos. Despois, co aporte da Xunta Sogama, tamén saben que pagan menos. Pero non pasa nada, iso non o din. Den todos os datos e despois que os veciñas e as veciñas decidan se o que din é verdade ou non. Por que seguir mentindo? Porque parte do problema de Sogama é un problema de inoperancia por non ter un contrato en vigor válido, de inoperancia porque se en vez de enviar 700 toneladas da bolsa amarela de reciclase e 23.000 da bolsa de todo misturado, se houbese máis sillas de reciclase, se houbese máis información, se houbese máis medios a disposición dos veciños e das veciñas, probablemente estaríamos a falar de pagar a metade a Sogama. 10 anos levan ao frente do Goberno da Mancomunidade, 10 anos nos que nada disto se fixo, porque temos, sen renovar os contenedores rotos, non existe unha campaña de compostaxe real. Vivimos nun municipio que ten parroquias
Donde está a compostaxe da xente que ten, por exemplo, galiñas? Non existe, nin a contemplan, como se non existiran as galiñas Rematou neste o seu municipio. tempo, señora De momento, Ermelo. nada máis. Ben, abrimos o primeiro... Bueno, boa tarde. Olvidáchete, Loli, de que as víctimas tamén fomos os que estuvemos aquí encerrados do circo que mandastes aí fora o día 13, vale? Vale? Aí hubo un circo e olvidáchete de decir que aquí tamén hubo víctimas aquí dentro, que tiña desorquestado aí fora. Incluso saliron por a ventana para incitar a xente que estaba aí fora, unha concelleira que se senta aí ao seu lado. Vale? Ese foi o circo que se olvidou usted de decir agora en todo canto falou, porque o que falou non dixo nada. De momento nada máis. Señora Portas. Ben. Bueno, nos vamos facer sempre a nosa aportación en datos e xustificar a nosa votación, que é o que creemos que temos que facer e que a veciñanza coñeza, e é que, bueno, o Goberno xustifica esta subida do 90% para a veciñanza e un 300 casi para os negocios, baseándose nun custo total dun servicio proxectado en 7,5 millóns de euros. Para nós, unha clara sobreestimación. Nós formamos parte da mancomunidade na legislatura anterior e naquel momento xa habían contratado 2 estudios económicos. O estudio de marzo do ano 2022, sendo eu parte desa mancomunidade, decía claramente que o servizo máis económico para os nosos veciños e veciñas era unha forma de financiamento, unha xestión pública, unha xestión por nós, e que iso suporía un aforro no servizo, a diferencia de facer un servizo privatizado de 735.852,31 euros. Que supón esta cuantía rebaixada no servizo? Pois pode supoñer que aqueles veciños que hoxe lle tocaría pagar 126 euros, pois que pagaran ao mellor 100 ou 98. Non solamente sucede eso, o que a non nos sorprende, e hai que dicilo, sei que temos acceso a ver os expedientes, non nos enteramos o día da comisión da ordenanza, igual que o tema dos pregos do SAF, fai unha semana. O que nos chama a atención é que nos 2 informes deses anos, o que dei claramente é que sempre a opción máis económica para os veciños e para as veciñas é justamente esa. Saímos nos da mancomunidade e se fai unha nova petición dun informe económico que data de xullo do 24, donde di que xa non. A xestión máis económica xa non é a xestión directa, senón a licitación. E que eso suporía un costo de 208.000 por encima. Estamos falando un servizo de 7,5 millóns de euros. Ben? O queremos deixar claro. Alternativa sempre apostamos polo servicio máis eficiente e os informes claros decían que a forma máis eficiente era a remunicipalización, como moita xente a coñece, ou esa xestión. Por qué? Porque ese modelo era o que nos aforraba case 1 millón de euros. E non o digo eu, o di os informes económicos existentes nos expedientes da mancomunidade. Esta ordenanza se basea completamente en que temos que pagar entre todos e todas 7,4 millóns, vale? Nunha licitación de 4.900.000. Non atopamos unha vía, non existiu unha negociación, non existiu unha alternativa de pagalo en cotas, non existiu unha posibilidade de ir incrementando. Nós non podemos estar de acordo con esa ordenanza. Nunca dixemos que non houbera que subir o recibo do lixo, pero que non entendemos como pode ser posible que existan 2 informes que digan unha cousa e de repente exista un terceiro que diga xusto a contraria cos 2 anteriores. Eso é o que non entendemos. Non entendemos como podemos pasar dunha licitación de 1.800.000 a unha licitación de 5 millóns e pico. O vou simplificar. Eu podo levar 18 anos sin cambiar o coche, ben? Porque non puiden facelo. O que non podo facer agora é comprarme un Ferrari. Esa é a diferencia. Terei que comprarme un coche, acorde as miñas posibilidades. Por qué? Porque que non vai a pagar é a taxa. Os veciños e as veciñas. Ao mellor, non temos que ter de repente un servicio por 7 millóns e pico. Esa é a cuestión. E, ademais, nos chama verdadeiramente a atención que fora
de que tampouco estamos de acordo coas cuantías de Sogama que constan nesa ordenanza, non estamos de acordo en que se basa o coste dun servizo que ainda non saiu a licitación cando resulta que hai 2 informes económicos que din o contrario do que pon aí. Que di o contrario do que pon aí. E son tan importantes que eso nos suporía a todos e a todas a baixada dese recibo da taxa do lixo. Ese para nós a incongruencia. Tivemos o tempo de poder sentarnos, falar, explicar, que nos explicasen o porqué ou porqué non. Con a alternativa dos veciños, ninguén. Con a alternativa dos veciños, ninguén. Entón, nós hoxe apoiaremos a moción, non por unha cuestión política, sino por unha cuestión de que os datos están aí, que os datos non nos coinciden e que, ademais, é todo o contrario o que, estando nos na mancomunidade fai 2 anos e medio, defendíamos e se falaban. E as cuantías están aí para ser públicas para que calquer veciño e veciña poida consultar. Ben, turno para a voceira do PSOE. Bueno, decir que o custo do estudo está feito xa en 95 euros. Tamén me gustaría recalcar que igual que levaron os panfletiños para que firmasen polo tasazo que supostamente poñemos o Concello de Cangas, poderon levar un panfletiño dicindo que non a pagarlle a Sogama 108 euros por queima. Porque, para que todos entendan, Sogama, o 51% pertence a Xunta e o 49% pertence a Naturgy. A queima dá electricidade que non se bonifica nos veciños e nas veciñas de Cangas. Aquí temos unha persoa que traballa para a Xunta, entonces tamén pode falar cos seus compañeiros para que nos rebaixen a taxa de 108 euros para que os veciños poidamos pagar menos. Porque se Sogama, queremos que quede claro, se Sogama baixa a súa cuantía, a taxa baixa para todos os veciños e as veciñas de Cangas. Polo de agora nada máis. Turno para Antón Iglesias. Boa noite. De canto dispoño 5 minutos, creo que non me vai chegar nin de broma, pero bueno. Empezarei dicindo que voto en falta no texto da súa moción algún tipo de referencia aos actos violentos de agresión que se produciron durante a celebración da Asamblea da Mancomunidade de Paseo día 13. Dixerinos aí, simplemente que voto de menos. E deixa ben as claras o porqué traen a este pleno esta moción. Porque queren facerse un lavado de cara despois daquel 13 de outubro. Ou un lavado de cara que pretenden desvincularse do que ali sucedeu, dando a entender que voltan á vía institucional cando foron vostedes os maiores instigadores da violencia que se desatou durante a celebración da Asamblea da Mancomunidade. Vostedes, que difundiron informacións falsas, bulos, e que siguen facendo cando falaban das tarifas que nomeou a portavoz do Partido Popular, veñen agora a lavar a súa conciencia aos plenos do Morrazo, non só de Cangas, aos do resto dos concellos tamén. Pero, ademais, a súa moción é unha clara mostra de hipocresía. Son hipócritas cando recoñecen en privado e mesmo na prensa que si é preciso abordar a suba da taxa de recollida e tratamento do lixo para despois criticar e atacar as tarifas que propón a nova ordenanza, empregando, como dixen antes, datos maiquillados e obviando as numerosas reduccións que a ordenanza contempla. Son hipócritas porque saben que a revisión da taxa do lixo é un proceso que se está a levar en prácticamente todos os concellos do país e do Estado. Son hipócritas porque saben que a grande maioría de concellos gobernados polo Partido Popular están facendo o mesmo e incluso con taxas moito máis altas que as contempladas no Morrazo. Pero eses datos non lles interesa a vostedes comentalos. Son hipócritas porque non lle din á veciñanza que esta actualización da taxa ven obrigada pola transposición obrigatoria dunha directiva europea aprobada co voto mayoritario do Partido Popular. Son hipócritas porque tampouco lle contan á veciñanza que unha gran parte da nova taxa, casi 40%, é exclusivamente para pagarlle a Sogama. Por iso, se me permite a señora voceira de Alternativa, non lle cadran as contas cos anteriores estudos de custes, porque, ao mellor, os anteriores estudos de custes non contemplaban unha subida de Sogama desde 57 euros tonelada a 108. Ao mellor aí está o desfase. Continúo. E non só polo tratamento do lixo, senón para axudarlle a pagar as multas millonarias impostas pola Unión Europea para manter un sistema, o da incineración,
obsoleto e rexeitado na normativa medioambiental en vigor. A suba de Sogama debería cubrirse a cargo dos considerables beneficios desta empresa e non a cargo dos concellos e da veciñanza. Pero vostedes están para lucrarse como Xunta e para lucrar os seus amigos de Naturgy. Por iso, desde o Goberno da Mancomunidade propoñemos un cambio de modelo no lixo, que en realidade é volver o modelo que tiña esta mancomunidade cando se montou. E que vostedes, cando no ano 99 conseguiron as 3 alcaldías, desmantelaron e nos meteron en Sogama. Iso é o que pasou. Hai que ter un pouco de memoria. Todo o mundo sabe que o modelo Benegán non é ese. Pero xa nos topamos metidos neles por vos. Sempre defendemos a prestación dos mellores servizos municipais, pero neste momento nin se está a prestar o mellor servizo, hai que recoñecelo, nin a taxa permite pagalo e asustarse a normativa. A nosa alternativa afonda na separación e na reciclaxe. Polo tanto, este modelo está a moita distancia do modelo desfasado e antiecolóxico do Partido Popular. Nós queremos unha comarca vanguarda no tratamento de residuos, unha veciñanza comprometida coa reciclaxe. Mentras vostedes sigan empeñados en queimar o noso futuro, nós seguiremos máis empeñados nun modelo responsable, económicamente máis xusto e ecolóxicamente sustentable. Por agora, vou non deixar aquí, porque como supoño que a súa resposta me permitirá despois entrar en algunha cuestión sobre a ordenanza, e creo que xa debo estar cerca do límite do tempo, pois o deixo para a seguinte intervención. Gracias. Pecha a propoñente a primeira quenda. Ben, vou a ir por partes. Señora Prieto, as víctimas son todos os veciños e veciñas que se viron privados do seu dereito. O dereito a estar nunha asamblea pública. Esas son as primeiras víctimas. As segundas víctimas fomos todos os que tivemos que escoitar todos insultos e tamén outro tipo de agravios. Todos, señora Prieto. E despois, bueno, decirlle a vostede que non é exemplo de nada, e vostede, que durante moito tempo estivo en manifestacións nas que a compañeiros meus se lles encerrou, tiveron que sair escoltados. Nunca xamais condenou eses feitos nos que participou. Entonces, non sei se para vostede existen víctimas de primeira e de segunda. De primeira, se é vostede, e de segunda o resto. Non o sei. Nos condeamos a violencia sempre. A violencia sempre. E o fixemos o día seguinte, señora Prieto. O día seguinte. Pero, dende logo, non consideramos maior víctima que os veciños e as veciñas que se sinten atropelados, engañados e privados do seu dereito. Privados de dereitos como o dereito de vir aquí e presentar, por exemplo, alegacións e que non se lle recollan. Esa tamén é unha privación aos veciños e tamén son víctimas. E iso é o que están a facer vostedes aquí. Teñen a obriga, hai un portelo único neste Concello e teñen a obriga de recoller absolutamente todos os documentos de calquer cidadán que veña a entregalo, absolutamente todos. Esa é a obriga e hai que cumplir con ela, señora Prieto. E aí sí que existen víctimas. E de primeira. Despois, bueno, paso ao tema Sogama e repito, é voluntaria. É voluntaria. Están en Sogama porque queren. E saben por que están en Sogama? Porque a excusa de Sogama lles vale para non falar dun tasazo que ven imposto do Goberno Central. Un tasazo, bueno, señora alcaldesa, eu cando acaben. Un tasazo que ven imposto do Goberno Central, que a propia Unión Europea fai uns días desmentiu que houbera que agravar aos concellos e aos veciños. Iso foi unha decisión que se tomou en España. O único Estado membro que tomou esta decisión. Sí, así é. Hai comunicacións ao respecto. A propia Comunidade Económica Europea o dixo. É unha directiva
de economía circular e de residuos, pero non existe a obrigatoriedade de pasar a taxa aos veciños e as veciñas. Esa foi unha decisión unilateral do Goberno Central, o igual que eliminou as retribucións ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, e aí tamén agravou isto. Despois, bueno, decirlle a señora Martínez que sí, vostede volve a falar de 108 euros tonelada, e é mentira. É mentira. Consulte vostede. Consulte vostede. Si terá factura, pero a esa factura, señora Martínez, e non quero que dialogue comigo, despois lle toca a vostede, existe, vostedes mesmos pediron a reducción, entón xa estábamos en 95, e despois diso, coas bonificacións que fai Sogama están en 83 euros tonelada. Esa é a realidade. Esa é a realidade. Entón, claro, hai facturas, sí, pero tamén hai abonos. Entón, o que se paga é sumar e restar. É así de sinxelo. E, en definitiva, nós dixemos en público e con taquígrafos, e yo digo agora mesmo ao representante do Bloque Nacionalista Galego, nesta mesma asamblea, fun eu a que dixo, nós nunca dixemos que non se subira o recibo, nunca o dixemos. Se pode subir, pero ten que ser proporcionado, e non se pode facer unha suba sen pensar na equidade. Na equidade. E vostedes están a facer para cadrar números, nada máis. E iso non é ni social, nin xusto, ni equitativo. E non se pode facer sin consultar a todos os agraviados por esas subas. Non pode ser que as persoas que pasen a pagar un 600% máis, aunque a vostede lle pareza asumible. Non pode ser. De momento nada máis. Ben, antes de abrir a segunda quenda vou a matizar un dato. Efectivamente, o Concello abona os 100 e pico de euros e quedan en 95 euros tonelada despois dos descontos, non con 80 e pico, queda en 95, e sobre ese prezo está feito o estudo de custes, nin con un euro máis. Está basado no coste real despois de todas as bonificacións. Simplemente era por aclaralo. Abrimos entón a segunda quenda. Señora Prieto, quere intervir? Moi breve. Señora Hermelo, mire os teus vídeos e mira quen foi o que estuvo o día 13, tirando diante da porta do Concello as caixas das pizzas que estaban ustedes comendo, que me parece moi ben, que tiñan fame. Miren ustedes os vídeos, a ver quen foi, a ver quen foi os que estabades aquí ou os que estábamos ali. Mire os vídeos, señora Hermelo, vale? Señora Prieto. Digo, perdón, señora Portas. Ben, non vai ser non alternativa quen defenda Sogama, non o vamos facer, pero si existe un erro de cálculo, sinto, polo que comentan. E lle aseguro que o miramos bastantes veces porque nos parecía un poquinho sorprendente, pero isto é o que existe. A lei di claro que quen contamina paga, ou ao revés, se paga por xeración de residuo, ben? E nós non atopamos esa discreción na propia ordenanza, non? Por un lado, o feito de externalizar o servicio supón que se nos metan un beneficio industrial e un gastos xerais que si o servicio se xestionara directamente non teríamos. Se non temos ese gasto, non o pagan os veciños e as veciñas na súa tasa. Existe unha injusticia fiscal. Diferentes concelleiros nomearon aquí que existe bonificación e que a xente se vai poder acoller a ela. Existen bonificacións? Sí. Son na práctica posibles? No. E o digo así. Nun 90 e tantos %, no. Por qué? Por un lado, en moitos dos casos é imprescindible quitar unha foto facendo reciclaxe, o sea que xa vos vexo que vamos facer moitos selfies. Por un lado. Despois, se elimina a reducción da ordenanza anterior do que se chamaba anteriormente a distancia, é dicir, antes existía unha cuota para a xente no casco urbán porque sí que tiñan contenedor marrón, reciclaxe, vidrio, orgánica e fracción, e por rural non pagaban esa cuantía porque evidentemente non temos acceso exactamente aos mesmos servicios, non temos contenedor marrón, non temos contenedor marrón, non temos... Agora desaparece, non existe na ordenanza. Se falou antes, incluso no folleto que se repartiu polas vivendas, que me chamou verdadeiramente a atención, non é que os xubilados, non,
os xubilados perden a bonificación que tiñan na ordenanza anterior. Sexan sinceros, se lles exixe que si teñen ingresos por debaixo do IPREN e con un certificado dos servicios sociais, que, por cierto, todo hai que dicilo, menudo traballón lle pretenden meter con esta ordenanza aos servicios sociais, porque non vale a bonificación, porque todo o mundo tería que pasar polos servicios sociais para xustificar as rendas, todo o mundo, cousa que non se facía antes, se facía de oficio, teñen que ir por servicios sociais a buscar a xustificación. Entón, temos que os xubilados por debaixo do salario mínimo non teñen bonificación. Antes sí. Entón, véxano aí. E a obriga de pasar polos servicios sociais. E a obriga de quitarse o selfie. E a obriga de que, si vostede en caso de negocios e incluso en caso de persoal, se facemos uso do contenedor marrón e nos quitamos o selfie, tamén temos bonificación. Ben, e os que non teñen contenedor marrón, que pasa? Que temos dereito a que se nos discrimine, porque no rural non existe ese contenedor. É dicir, existen bonificacións? Sí. Son aplicables? O propio informe do interventor increíblemente di, bueno, existen bonificaciones, pero consideramos que son de difícil cumplimiento e que, además, la carga administrativa que se nos pon é de difícil cumplimiento. O dio o informe do interventor da Mancomunidade, non o está dicindo Vitoria Portas tampouco. Entón, se valoramos no fondo todas as bonificacións que existen nesa ordenanza, o 95% son inviables. Son inviables. O vai poder facer a xente cunha risga que xa está nos servicios sociais, e que ademais os servicios sociais, de forma automática, en todos os nadais, emite informe co número de persoas que están nesa situación. Pero non todo o mundo que está nunha situación complicada pasa polos servizos sociais. Entón, as bonificacións son enormemente complexas. Reiteramos, estamos a tempo de sentarnos, falar e modificala. A xente vai presentar alegacións, a alternativa dos veciños vai presentar alegacións. De verdade que existen moitas incongruencias, se pode rapiñar de onde faga falta, e neste caso é tan importante que cada céntimo, a menos que se poña nese orzamento que consta aí, vai afectar directamente nos bolsillos dos veciños e das veciñas. Señora Portas, por favor, eran 3 minutos. É tan importante como valorar, de forma seria, todas as cuantías que existen aí. Seguinte turno de palabra. Bueno, a min gustaríame tamén comentar que estes cartos que se suben, que non van para o Concello, o contrario. O Concello vai poñer 506.000 euros inda por enriba. E tamén me gustaría decir que hai outros concellos, como por exemplo Ponteareas, que van pasar de pagar de 83 euros a 154, Sanxenxo, que van pagar 123 euros, Oleiros, que donde goberna Alternativa dos Veciños, vai pasar de 125 a 169 euros, Pontevedra, 132 euros, e outros, por exemplo, como en Madrid, que van por valor catastral, e que o mínimo que van a pagar son 129 euros. Nós o único que queremos é ter un servicio acorde ca veciñanza, queremos que os contedores se poidan cambiar, porque sabemos que hai moitísimas queixas de que os contenedores están rotos, de que non se recollen porque os camións están obsoletos, e repercútenos a todos os veciños e as veciñas. Os que estamos aquí, é verdade que temos unha responsabilidade de tirar para adiante e mirar o mellor para o pobo. E non é unha decisión fácil, nin é unha decisión alixeira. É unha decisión que sabemos que moitos veciños estarán a favor, moitos en contra. O mellor sí que é certo que nos fallou a comunicación agora de expresalo cos veciños e cas veciñas. Iso é algo que hai que recoñecer. Pero se algo temos claro é que o que falamos desde o principio, o que está escrito, é dende a verdade, non tapando ou con mentiras a medias. Gustaríame decir algo do día 13. Aquí todos temos familias que desde a nosa casa miraban o que estaba sucedendo. Non somos víctimas. Cando estamos aquí e collemos un cargo, estamos para o bo e para o malo. Poden tomar, decirnos calquer cousa desde o respeto. Non creo que saber os compañeiros que se iban a tirar ovos, que se iban a tirar fruta podre,
e que estaban esperando sentados, porque nós tamén temos fotos e vídeos donde están sentados esperando a que saíramos para que nos fixeran iso, pareceme de moi mal gusto, pareceme de unha forma e de unha tesitura rastrera. Gustaríame decirlle á señora parlamentaria que o día que se falou no Parlamento da agresividade, vostede agachou a cabeza, e iso é o que debería de facer o Grupo Popular. Polo de agora, nada máis. Veña, continuamos a sesión. Non ten usted turno de réplica no seguinte turno. Xa estamos no segundo. Bueno, vostede tuvo o turno seu para falar. Non vamos a entrar en máis diálogos. Entonces, cada vez que alguén menciona a alternativa e ou mencione o PSOE, ou mencione o BNG, ou mencione o PP, entonces non saliríamos daqui durante a noite. Sempre é vostede que nunca ten tempo suficiente, e mira que lle largou, e que lle deixei tempo e tempo e tempo. Creo que dixo máis que de sobra todo o que tiña que dicir. Continuamos co... Ben, eu considero que non há lugar a esta intervención. Podo ya negar porque son a presidenta e eu estou interpretando que vostede non ten nada que responder por alusións. Dixo no seu turno todo o que consideraba. Non vou a entrar en diálogos. Voulle dar o turno ao señor Antón Iglesias e continuamos o pleno. Señor Antón, o seu turno. Gracias. Bueno, eu continuarei onde o deixei. O goberno actual da Mancomunidade propón, desde o noso punto de vista, desde o punto de vista do BNG, unha ordenanza pioneira que busca a progresividade nas cotas e nas bonificacións ás familias. Buscamos gravar a quen máis produce lixo, adecuar o impacto do turismo, algo que aquí parece que ninguén ten en conta dos que están en contra, e que non teña que soportar quen vive na comarca todo o ano ese impacto. Favorecer a quen colabore coa protección do medio ambiente e ser máis xustos con quen menos ten, porque as bonificacións sí son aplicables. E todo isto facémolo no que, desde o noso punto de vista, é un proceso aberto de diálogo en contra do que din vostedes. A Mancomunidade ten aberto o período de alegacións á aprobación inicial da taxa, que é o perceptivo legalmente. Paralelamente, está aberto un proceso de diálogo e encontros co tecido industrial, económico e veciñal do Morrazo, que, ao contrario de vostedes, aportan propostas constructivas que están a terse en conta. A alternativa do Partido Popular é deixalo todo como está e non facer nada. Seguimos como entendida a escoitar e a reunirnos con quen queira trasladarnos os problemas e tamén propostas de mellora da ordenanza. Así o fixemos varias veces estas semanas, con asociacións veciñais, hostelería, e seguiremoslo facendo nas vindeiras. Polo momento, semella que o Partido Popular non quere sumarse a esta senda. Non sabemos de ningunha alegación aínda que presentaran, non sei se xa van presentar. E prefieren seguir o manual de estilo do PP galego e madrileño de crispación para que nada avance. A veciñanza pode estar tranquila, nós seguiremos o camiño iniciado, e seguiremos afondando no diálogo, estudiaremos todas as propostas e responderemos todas as alegacións e faremos os axustes oportunos para que a ordenanza final sexa a mellor posible. E nese sentido diríalle a voceira da Alternativa dos Veciños, que xa que dixo que iban presentar unha ou varias alegacións, igual que xa presentaron outras persoas a título individual ou colectivos, que a presenten canto antes, e aquí estamos para discutir esas alegacións, ver se encaixan, ver se teñen un sentido, se estamos todos de acordo e se se poden incorporar. Gracias. Ben, remata a propoñente. Ben, realmente aquí acabamos de escoitar que vai haber progresividade e non creo que iso dé ningunha tranquilidade aos veciños e ás veciñas. Acabamos de escoitar que impera o diálogo, e o diálogo foi o que se pediu antes incluso das comisións da Mancomunidade, antes incluso da Asamblea da Mancomunidade. Diálogo foi o que se pediu precisamente que se falara e non se fixo.
Entón, o que hai é que asumir os erros cando se producen e non sacar de contexto o que aquí pasou o día 13. O que aquí pasou o día 13 foi un... O que aquí pasou o día 13 foi un enfado colectivo. E un enfado colectivo, e iso é o que hai que analizar e hai que pensar por que se produce ese enfado colectivo. Nós tamén escoitamos de todo, tamén, de todo. Pero creo que o tema non é que as víctimas sexamos os políticos, realmente non é así. As víctimas son que esta ordenanza que vostede acaba de decir que ten que ser máis social, que ten que ser máis xusta, que teñen que pagar os que veñen como turistas, realmente vostede aquí fixo un alarde de solidaridade que non ten cabida na súa ordenanza. Non ten cabida dentro do momento que realmente o que pode acceder ás bonificacións sexa Polipren, que son 8.400 euros anuais, cando antes a anterior ordenanza bonificaba a partir de 16.500 euros. Señor Iglesias, non ten cabida. Non ten cabida. O propio interventor no seu informe o di, xa o dixo a concelleira de Alternativa dos Veciños. As bonificacións son casi inexistentes porque non se poden aplicar. Busquen vostedes fórmulas necesarias para que realmente exista unha mellora social, é o que se pide. Por iso se pide derogar isto. Claro que a xente vai facer alegacións, claro que as vamos a facer. As faremos en tempo e forma e claro que as van a contestar. Iso non é nada extraordinario, é o que marca a lei e é o que teñen que facer. Claro que sí, esperemos que o fagan. Pero fagan vostedes tamén unha ordenanza equitativa, que non é o mesmo que facer unha ordenanza que simplemente os satisfaga a vostedes, que cubra os cartos. Xa o dixemos, non se trata de cubrir, se trata que unha persoa viúva cunha pensión non contributiva vai pagar o mesmo cunha familia de 5 membros. Señor Iglesias, esa é a súa ordenanza. Iso non é social, nin é xusto, nin é equitativo. Nós, o que non entendemos é o que acaba de decir, por exemplo, a señora Martínez, que vostedes teñen que cubrir esa lei, que non pode existir un déficit de tarifa e acaba de decir que van pagar 500.000 euros. Entón, en que quedamos? É certo que cumplimos ou non é certo? Entón, simplemente isto é que fagan un exercicio de verdade, de reflexión. E isto empeza por revocar esta ordenanza, por sentarse e por negociar, partindo de cero, nada máis. Grazas pola súa intervención. Quero desmentir que os concellos poidamos levar o lixo a outra planta que non sexa Sogama, basicamente porque non hai outra. Por favor, paren de enganar a xente con eso, porque é unha realidade certa, senón non estaríamos todos levando o lixo ao único sitio onde hai para levalo. Eso é un dato moi importante. Hai un período bastante extenso de comunicación que todos os veciños e veciñas poden presentar as súas alegacións, serán todas atendidas en tempo e forma, poderemos falalos en persoa, aquelas persoas que queiran vir ás xuntanzas, ou daremos resposta por escrito, efectivamente, pero eu creo que despois de dar mil millóns de datos, o importante, eu creo que o obxectivo desta moción é efectivamente conseguir que o novo contrato non saia adiante. E eu vou dicir sencillamente por qué. E por que non hubo tempo de facer máis xuntanzas que tanto se reclama, e eu non digo que non sexa con razón. E é que nós levamos os prazos xustos para que a ordenanza entre en vigor o 1 de xaneiro. Se a ordenanza non entrase en vigor o 1 de xaneiro, perdemos o ano completo, porque as ordenanzas en este caso teñen que entrar en vigor co ano natural. Se ahora saboteamos, torpedeamos esta ordenanza despois do traballo feito, cae todo o ano que ven. Quero dicir que non teríamos un novo servizo como moi cedo até mediados de 2027. De aí a premura e de aí de ter que ter apurado os prazos. E esa é a realidade. Se agora tumbamos esta ordenanza, seguimos con un servizo miserento e, como sempre, canto peor, mellor. Non hai nada máis, é unha cuestión de prazos. É dicir, son os prazos que marca a lei. Se eu atendo o que propón o Partido Popular, tiramos con todo o traballo pola borda e seguimos co servizo
tal e como nos encanta a todos e a todas, como non nos reclaman nunca todos os días, porque funciona tan ben, estamos encantados e encantadas, máis alá do tema do prezo, que non é só unha cuestión de prezo. E digo vos, esta ordenanza é a única da que teño coñecemento que premie e incentive que se recicle, a única, e sí que é posible, claro. Vai haber inspeccións ás persoas que teñan no rural, que o sistema que teñan composteiro individual na súa casa, como xa se ven facendo, que non é ningunha novidade. O composteiro marrón está pensado para as zonas urbanas, como eu que vivo nun piso e non teño un terreo onde poñer un composteiro individual. E se me gusta máis outra solución, ainda podo ir ao composteiro comunitario, que se lle poñerán, como os composteiros marróns, unha maneira de controlar o que se usa. Claro que se pode fiscalizar e se pode controlar. E se pode controlar cantas veces vou ao punto limpo. Non sei por que estamos lanzando ideas engañosas á xente para que a xente se preocupe. E digo, se facemos todo eso, a taxa queda en 94, que é ostensiblemente máis barato que na gran maioría dos concellos do Estado español. Cuidado, que por aí adiante están pagando cerca de 200 euros e sin dereito a bonificación ninguna. Non van a fiscalizar nada ni a controlar nada, porque non lle van a rebaixar ni un céntimo. E esa é a realidade desta ordenanza, que é absolutamente pioneira. E deso se encargaron ben de que nadie dixera unha palabra, ni unha palabra. E non digo só a oposición, que aquí hubo unha campaña moi ben orquestada para difamar a mancomunidade de concellos do Morrazo. Era o que quería aclarar. Vamos a pasar a votación. Votos en contra? Ai, o micro. Agora, votos en contra. Votos a prol e 10 en contra. Queda aprobada cos votos a favor do Partido Popular e a Alternativa dos Veciños. Esta sala cumple a lei e a mancomunidade tamén, gústelle ou non. Si, xa lle entendín e usted a min tamén xa me entendeu. Vamos a ver. Pasamos ao punto 6 da orde do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular a favor da modalidade deportiva de calistenia. Doulle paso a propoñente. Boas noites. Cada vez hai máis veciños e veciñas, especialmente mozos e mozas, que buscan espazos públicos onde poder adestrar, socializar e coidar a saúde dun xeito sinxelo, accesible e gratuito. En moitas ocasións, faltan lugares onde xuntarse de maneira espontánea e saudable, e iso acaba xerando sensación de soidade ou illamento, algo que xa é un problema social crecente. A calistenia pode ser parte da solución. É unha disciplina deportiva que se basea no adestramento co propio peso corporal, sen precisar material caro nin grandes infraestructuras. Pratícase ao aire libre, fomenta o compañerismo, a autosuperación e a vida activa. Ademais, é unha actividade aberta a todas as idades, xéneros e condicións físicas, polo que representa perfectamente o espírito do deporte inclusivo e popular. Deportistas doutras modalidades como o balonmán, o fútbol, o remo ou o atletismo tamén atopan nestes espacios unha oportunidade para adestrar forza, mobilidade e coordinación de maneira complementaria, sen custo e en contacto coa natureza. Así mesmo, estes parques ofrecen unha oportunidade real de adestramento a persoas con diversidade funcional ou que usan cadeira de rodas, xa que moitos exercicios poden adaptarse e permitirlles participar activamente na vida deportiva e social da comunidade. Por outra banda, disciplinas emerxentes como o pole dance están servindo para que moitas mulleres se acheguen ao adestramento de forza dun xeito libre e empoderador. A calistenia pode ser unha continuación natural desa evolución, ofrecendo espacios públicos onde seguir progresando e compartindo experiencias nun entorno seguro e igualitario. En moitos concellos, os parques de calistenia convertíronse en auténticos puntos de encontro, lugares onde a xente se coñece, adestra xunta e comparte tempo dun xeito saudable. Son espacios que dan vida aos barrios, fomentan a convivencia e melloran a saúde física e mental. A calistenia cumple con 3 principios que encaixan perfectamente coas políticas públicas que Cangas debería promover. O lecer gratuito para todas as idades, fomento da convivencia e do uso compartido dos espacios públicos e prevención en saúde e benestar físico e mental. As instalacións actuais, situadas na praia de Rodeira, non cumplen cos requisitos mínimos para unha práctica deportiva segura nin funcional. Os elementos están mal deseñados e poden provocar lesións.
Por todo exposto, propoñemos os seguintes puntos de acordo. Primeiro, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a construción dun novo parque de calistenia cun deseño funcional e seguro adaptado ás necesidades reais das persoas usuarias. E segundo, o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a consensuar as novas instalacións co colectivo de persoas que promove a calistenia. Gracias. Ben, pois abrimos a primeira quenda de 5 minutos. Señora Portas. Bueno, a calistenia é unha modalidade que encaixa perfectamente no que son os valores de saúde, convivencia, igualdade e además o aproveitamento e o de facer deporte realmente o aire libre. Estamos de acordo completamente coa moción. Ben é certo que queremos recalcar que neste momento o que existe na praia de Rodeira é inviable a nivel de arreglo, de ampliación, xa que forma parte o chan de Costas do Estado, e cando se intentou, a propia Costas dixo que non, a partir de agora xa asumirá esa competencia Xunta de Galiza menos de nada, pero que en aquel momento se consideraba que no sitio no que estaba en plena duna non debería persistir no tempo. Entón, está ben que o enfoque do acordo sexa facer un novo noutra ubicación para cumplir en todo caso coa protección e coa demanda. Sí que existe demanda. Creo que é un modelo de deporte que deberíamos apoiar e que desde aquí, a Alternativa dos Veciños vai votar que sí a esa moción. Moi ben, seguinte quenda. Sagri ou Geno? Bueno, boas tardes a todos e a todas. Eu, ante todo, quería facer unha reflexión aquí, porque eu, por desgracia, era conserje en esta casa no ano 88 e non me gustaría volver a vivir outro episodio como daquel, porque o do lunes 13 foi unha cousa parecida. E o que hai que tratar é que en este santo pueblo non se volva a pasar estas moviditas para al día siguiente sacarnos unha foto, 3 personajes como cuando fue en el 91 un alcalde paseando por el pueblo con yomidígoras e alguno más. Ciñarse o tema da moción, por favor. Bueno, a moción, sí, vamos a apoyala, pero o problema da moción que hai que buscar un terreno. Seguinte turno para Antón Iglesias. Boas de novo. Este goberno municipal ten apostado decididamente polo deporte en Cangas e teno feito poñendo, creo que, máis cartos que en ningún momento da historia deste concello. Entre o pabellón da Gatañal, as pistas de atletismo cos novos focos, creo que sí. Hombre, hubo un momento que puxeron algo máis na piscina, pero creo que non saliu moi ben o tema. E nada máis non sei de onde saliron exactamente aqueles cartos para facer a piscina. Entonces, vamos a deixalo aparte. Creo que este é o momento en que máis estamos invertindo. E seguiremos. Vai dentro de nada a ir os campos do Keniata e o que nos queda, porque o estado, por exemplo, do pabellón de Ramarigo é lamentable, o da nave de deportes náuticos é aínda máis lamentable. Entonces, haberá que investir aínda moito máis. E isto é outra cousa na que investir, e estamos completamente de acordo. Entonces, dentro do moito que se leva investido e do moito que leva por investirse, tamén haberá para calistenia. Evidentemente, non dá para todo inmediatamente, irémoslo facendo conforme dispoñamos da capacidade. Lástima que haxa 1,5 millón menos disponible o ano que ven, e entonces, bueno, pues a mellor tardamos un pouco menos. Remata a primeira quenda propoñente. Bueno, primeiro vou a facer un apunte a Eugenio que eu non quero entrar nos debates do que pasou o día 13 porque eu teño a miña conciencia moi tranquila e aquí o que se mirou foi unha protesta veciñal que había xente de todos os colores porque todos nos coñecemos e había xente de todos os colores. Por outro lado... Silencio, mantemos a orde todos e todas. Pío, por favor, non callas. Geno,
Pío, silencio os dous. Pío, por favor. Mantemos a orde, no público e os demais, por favor. Continúe, Vero, perdón. Eu quería decir que dos cartos que di Antón que se invirten, gustaríame saber cantos son fondos propios do Concello, porque a Diputación está dando a man para facer moitas destas obras de deportes. Entonces tamén me gustaría facerlle unha pregunta tanto a Antón como a Eugenio, e que me gustaría saber onde están os 115.000 euros do orzamento que ten a Concellería de Deportes. E despois, eu vou a ceñirme a miña moción. Penso que unha moción en positivo. Gustaríame sinalar que as instalacións que hai actualmente están revisadas por varias persoas que están graduadas en actividades físico-deportivas e consideraron esas instalacións como potencialmente lesivas. É verdad, teñen criterio. Despois, a inversión é mínima. Estes deportistas levan 5 anos pedindo que se cambien esas instalacións e que se poñan unhas decentes. Incluso me consta que eles mesmos elaboraron un proxecto completo e detallado para facer unhas instalacións e incluso eles se ofreceron a pagalas. Entón, eu o que digo é, non hai vontade política, ofrecéronse a pagalas, constame que se ofreceron a pagalas, e aínda así non se pudo facer. Non hai vontade política. E agora dicen que non se pode facer nese terreno. Por que? A min soname a unha excusa para non facer nada. Despois, que o proxecto tampouco é un deporte caro. Ese proxecto que eles lle presentaron son 5.000 euros. É un proxecto de 5.000 euros para facer unhas instalacións decentes. Non están pedindo as mellores do mundo, pero unhas que polo menos sexan decentes, donde poidan entrenar. Non é un capricho, é unha demanda que está facendo moita xente e crear espacios públicos gratuitos e inclusivos. É un deporte que se adapta a todas as idades, é algo positivo e penso que sería un proxecto moi bo que Cangas podería levar a cabo. Por agora, nada máis. Abrimos entón a segunda quenda de 3 minutos. Non tiña pensado en intervir, pero por si se interpretou mal as miñas palabras. É dicir, nós non dixemos que non o íbamos a apoiar, non nos dixemos que non se puidera facer, soamente que dixemos que no chan no que se atopa, pois o día que se fixo de forma ilegal. E esa é unha realidade, é dicir, é unha zona de protección dunar. E cando nos tocou a nós e eu estive reunido con eles, incluso quixemos levar pa Choupana e foron os propios veciños que votaron que non neste ámbito, estaban eles presentes nesa asamblea, pero que Costas non permitiu en ningún momento nin arreglalo, xa non dixo pintalo, que non se pode, o sea, que non se debería, porque está cutre de todo, pero que non permitiu nada, justamente porque o que solicitan é sacalo daí porque se fixo nunha duna, como calquer outro tipo de aberracións que existen, entón, despois non che permiten o sitio, entón, quero deixalo claro, é por unha tras como nos trasladou Costas naquele intre, xa digo, a partir de agora, que o litoral formará parte dunha competencia da Xunta de Galicia, o mellor considera que non ten esa protección, ese ámbito. Nese momento eu traslado o que eu vivín, o que eu negociei, o que eu intentei resolver con estes rapaces e rapazas e cos impedimentos que eu me atopei. Eso non significa, o reitero, que non estemos de acordo e que apoiaremos a moción, pero eu traslado o que a nós nos trasladaron nesas diferentes reunións. Bueno, Seguinte, sí. Eu me parece que iso dos 5.000 euros non sei en que ano foi, porque a min o presupuesto que teño eu e o proxecto desta xente, a fecha de 17 do 5 de 2024 é de 14.788,75. Agora, se hai outro por aí, eu non sei. Eu o único que sei é deste. Este é o que teño eu e é o que falaron comigo. Outra cousa, sinto dicirche que non. Por iso eu díxenlle que había que esperar a ver se conseguíamos unha subvención, porque eles dicían porque o mellor podía ir a máis, porque había que cambiar todo, facer todo de novo, e había que meter uns elementos e outras cousas. Por iso che digo.
porque aquí, aparte deste de 15.000, hai un de 10.000, pero non ten ni a cuarta parte do tempo. Así que de 5.000 pasou a 10.000, e de 10.000 a 14.787. Este é o parque de Calistina. Calistenia, o que sei. Por ahora nada máis. Ben, empezarei polo dos cartos da Diputación. Efectivamente, eses arranxos dos que falei antes son a partir de aportacións da Diputación, pero é este goberno municipal quen decide onde se invirten eses cartos, e é este goberno municipal quen decidiu investir en deporte en lugar de facelo noutra cousa, vale? Entonces, sí que é este goberno municipal o que está investindo nos equipamentos deportivos de Cangas. De onde veñan os cartos, esa é outra cuestión completamente diferente, porque podíamos telos dedicado a outra cousa. Ben. Despois, como lle acaban de aclarar xa o señor concelleiro de Deportes, me parece que non lle aclararon a vostede moi ben os propoñentes desto o custo, porque efectivamente o orzamento que vin é os 14.700 máis IVA. Entón, que tampouco é tanto, sinceramente yo digo, entre 5.000 e 14.000 e pico máis IVA non é tanto. Quero dicir, vexo exactamente igual de viable, non pasa nada. Pero quero aclararlo para que vexa que algúns datos tamén que manexa son erróneos. Vale? E nada máis. Evidentemente, vamos a apoialo. Pecha, propoñente. Bueno, a verdad que de 5.000, 14.000 euros un proxecto para unha demanda que hai moita xente que se podería beneficiar, algo que sería invertir na cidadanía. Non sei, axudando a mellorar a convivencia, a vida activa das persoas de Cangas, que varíe de 5.000 a 14.000, pero pareceme estupendo que queiran facer un proxecto mellor de 15.000. Despois, bueno, no que invertiron vostedes en deportes cos cartos da Diputación, pois é moi ben, está moi ben, claro. O que pasa é que para invertir os cartos teñen que haber proxectos tamén. E se os proxectos que hai son os de deportes, pois invírtense en deportes. O mellor se houber outros proxectos, pois tamén se podía invertir en outros proxectos. Un parque de calistenia pode convertir un espacio residual nun punto activo de encontro e que é algo positivo para todos. E podemos fomentar o deporte, a saúde e a socialización. Así que, se vai quedar aprobada esta moción, me encantaría, me gustaría que se lle dera cumplimento. Se hai que ubicalo pois noutro sitio, pois eso é cousa vosa, teñenlo que mirar vostedes, pero, por favor, se se lle dá cumplimento, estaríamos todos encantados, porque aquí a propia alcaldesa dixo que non está na obriga de darlle cumplimento ás mocións aprobadas, entón a min gustaríame que a esta se lle dera, se pode ser. Nada máis. Ben, pois estando todos de acordo, procedemos á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Queda aprobado por unanimidade, efectivamente. E pasamos á moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar o Goberno de Cangas para a elaboración dunha planificación do servizo de limpeza. Doulle paso a Franz. Moi ben. Moi boas tardes a todos. Vou expoñer os motivos. O Servizo de Limpeza Viaria e Baldeo no Concello de Cangas se atopa nun estado deficiente. Agora atopámonos que as medidas de exterminio de pragas como a desertización non están surtindo efecto, como se pode comprobar a simple vista. Esta situación non é ninguna sorpresa e levamos anos falando desta situación. Nesta sala xa se ten debatido onde se aprobou máis de unha vez solicitar mellora no servicio. Pero, desgraciadamente, a imaxe, suciedade do pobo de Cangas nestes últimos anos é máis que coñecida. Non só polas veciñas e veciños de Cangas, senón tamén polos turistas que visita Cangas de forma habitual. Creo que estamos todos de acordo na necesidade de mellorar a imaxe do noso pobo, polo que consideramos convinte xestionar de forma máis eficiente os recursos do Concello. Para que se poida conquerir unha mellor imaxe,
a respecto do servizo de limpieza viaria e do servizo de baldeo. Recoñecemos que os traballadores e traballadoras fan o mellor o seu traballo, o que poden, pero o resultado non está sendo esperado, posiblemente por falta de planificación e de organización dos medios existentes, tanto nos recursos humanos como en elementos materiais. Por todo o anterior, propoñemos o seguinte acordo: instar ao Goberno de Cangas que elabore unha planificación do servizo de limpeza tendo en conta as variacións de carga de traballo co fin de conquerir unha mellora real no servicio. E segundo, instar ao Goberno de Cangas a que aumente os medios humanos e materiais do servicio do Plan Máis Provincia. Moi ben, pois abrimos entón a primeira quenda de 5 minutos. Señora Prieto, señor Portas, Sagre. Bueno, boa noite a todos e a todas de nova. Bueno, estamos de acordo en que fai falta máis persoal, pero tamén lle recordo que a súa boa xestión, que foi onde meteron o Concello nun plan de asuste, obrigou a amortizar prazas, para os que non sepan, a eliminar prazas. Un plan, unha planificación do servizo. Esta é a planificación que teñen os barrendeiros semanalmente. Aquí hai unha planificación. Hai unha planificación da xente que está traballando. E si traballan. Claro que traballan. No orzamento do 2024 aumentáronse 5 prazas na nova limpieza viaria que se irá cumprindo... Sagri, perdón, mantemos o silencio no público, por favor. Que se irán cumprindo a medida que a legislación o permita. Cangas non necesita persoal humano 6 meses do Plan Máis Provincia. Cangas o que necesita traballadores ao longo de todo o ano para poder limpiar as calles. Respecto a que se elabore unha planificación, como xa lle digo, xa hai planificación, e que se colla medios. Recórdolle que collemos un quad e un camión de baldeo, que por desgracia o camión de baldeo pois tuvo un accidente e agora mesmo está en reparación. Polo de agora nada máis. Bueno, evidentemente, despois do que dixo a señora concelleira de servizos, neste caso, dificilmente eu podo engadir nada que nos dea máis detalles ao respecto. Me dá impresión, en todo caso, que todo o que vostedes piden estáse facendo. E no caso do tema de aumento de medios humanos, tendo en conta que as 5 prazas engadidas no orzamento, pois creo que é máis positivo ter eses traballadores estruturais que traballadores pois a tempo parcial, por dicirlo de alguma maneira. Polo tanto, nos consideramos que, desde a maneira, consideramos que o que vostedes piden estáse cumplindo e non temos ningún problema, evidentemente, en apoiar a súa moción. Gracias. Bueno, eu antes de seguir me gustaría decir a señor Sagrario que hemos estar falando pois de todo, pero desde fai xa moitos anos atrás. Eu non sei que facen vostedes aquí. Eu creo que veñen vostedes a traballar e a cambiar as cousas, creo eu. Entonces, con ese plan que me acaba de enseñar, me gustaría saber de que ano é, se é da hora, non? Moi ben, é da hora. Eu que quero que a xente, sobre todo os cidadáns do Morrazo, de Cangas, en este caso, eu creo que, non sei se a señora Sagrario, bueno, un día dixo que iba pola calle e que todo o mundo decía que Cangas era maravillosa. Será ela que vive noutro concello, porque senón, a maioría dos que estamos aquí, miramos que desde que fai anos, Cangas, por desgracia, está como está. Non quero decir unha palabra fea, de alguma maneira. En todo caso, esta moción ven para que de alguna maneira vostedes espabilen. Vostedes non salen á calle, me refiero, vostedes non miran como está Cangas, vostedes van ás parroquias, non, xa sei que non vai, ni as pisan. E ainda se botan a reír. Se tiveran un pouquiño de dignidade,
xa nin se reían do que están a facer, porque Cangas está manga por ombro, señores, manga por ombro, e non se dan conta, e con risitas, pois, vimos aquí o pleno, risita, levantamos a man, mañán pola mañán sale unha noticia, e xa acabou, pero cumplir nada. En todo caso, como xa moitos dos cidadáns de Cangas estamos fartos, queremos que esta retórica se cambie. E se cambie con que vostedes queran. Pero non digan que se aquí hubo un plan de axuste, pois cambien vostedes as cousas, para iso están aí. Levan vostedes 2 anos e pico, casi 3 anos, e que fixeron? Mírase melloría en Cangas? Eu creo que está peor. Sí, mírala vostede. Melloría en Cangas. Pois nós o que queremos con esta moción é que se cambien as cousas, é que se den conta. Mais tarde falaré de máis cousas, sobre todo das parroquias, a que vostede tanto vai. Nada máis. Ben, abrimos entón unha segunda quenda de 3 minutos para quen queira facer uso da palabra. Señora Prieto, non. Señora Portas. Bueno, tomamos uso da palabra para decir que votaremos a favor da moción. Sí que queremos recalcar que, fai 2 anos se decidiu rescindir do plan de emprego que tiña a Deputación para contratar a veciños e a veciñas de Cangas que usábamos habitualmente para eso, para a limpeza viaria, e que, este goberno decidiu rescindir, esperando, que privatizar fose mellor. Non atopamos a melloría, e o temos que decir, entón, realmente, a apoyaremos, porque sí que fala dese plan de emprego, e nós votamos de menos ese plan de emprego, e a Alternativa dos Veciños sempre apostará por unha contratación directa, que ademais eso implica non solamente a limpeza no pobo, sino que ademais repercuta económicamente naqueles veciños e veciñas que teñan unha situación vulnerable de emprego, co cal sí que votaremos a favor e votamos en menos o noso plan de emprego. Decirlle ao señor Soliño que claro que paso polas parroquias. Son de parroquia, recórdollo, porque o sabe ben. Fran, non entramos en diálogo. Non só rematas paso ti. polas parroquias, sino que lle informo a cada asociación de veciños o que están facendo os nosos traballadores. Repaso, e teño vídeos, gracias a Dios, teño vídeos aquí donde os traballadores do Concello de Cangas me mandan diariamente todo o que se fai. E as queixas que se recibiron, porque si se recibiron queixas do desbroce, eu mesma fun a comprobalas, eu mesma chamei a empresa, eu mesma subín, por exemplo, o Monte de San Cibrán, onde hai as caneletas sin limpiar, que aquí as teño. Si é certo que vamos por todas as parroquias, Coiro, Ío, Donón, estamos indo, estou supervisando todo o que está facendo. Cando queira, non teño ningún problema a calquer veciño ou veciña que está aquí ou a vostede mesmo en enseñarlle todo o que teño aquí guardado, que podo facelo público. E outra cousa, de todas formas, debería mirar a páxina do Concello de Cangas, porque aí se están publicando os traballos que se están facendo. Polo de agora, nada máis. Señor Iglesias. Non teño moito que engadir, simplemente aclararlle ao señor concelleiro do Partido Popular que a min, como mínimo, non me queda máis remedio que pasar polas parroquias porque vivo nunha, nada máis. Pecha a moción o propoñente. Todos vivimos en unha. Mire, señora Sagrario, é súa obligación, ir por as parroquias a mirar se desbrozan ben ou desbrozan mal, é súa obligación. E máis, eu creo que esas famosas queixas que vostede di son, reales. Eu non sei se a empresa, eu polo que sei, polo que lle preguntei aos traballadores, decían que limpiaban pero non recollían. Moi ben, todo o que se limpiaba iba para a coneta. No momento que empeza a chover, está de acordo comigo que era certo, sí ou non? Moi ben. Que limpiaron daquela maneira, por certo, non sei se se acabaron ou seguimos, perfecto. Depois farei unha pregunta por este tema. En todo caso, eu lle digo que a limpeza, en este caso, de
Cangas, en xeral, Cangas como parroquia, Cangas como pobo, pero o que lle digo, hai que ir polas parroquias. As parroquias tamén necesitan da limpeza, non só de desbroces. Por exemplo, hai un montón de como lle chamas, nunca me acordo, de marquesinas que dan pena, joder, dan pena mirar as marquesinas dos autobuses, dan penas. As playas, que se limpiaron como se limpiaron, as aceras, as fincas, que invaden pois, terreno público, non, vamos, mobiliario urbano en xeral, todo destrozado, quer decir, vai vostede polas parroquias, pero non se toman medidas. Me refiero, todo isto, o que estou dicindo de limpeza, equivale tamén a todo este complexo, digamos, de alguma maneira, general de todo. Eu non estou aquí dicindo que, de alguma maneira, Cangas este ou non este máis ou menos limpia, que non está. Pero eu lle volvo a decir que, por favor, se fije tamén máis nas parroquias. Rematou? Ben, pois entonces en máis pasamos a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Queda aprobada por unanimidade, efectivamente. E pasamos ao punto 8 da orde do día, que é a moción do Grupo Mixto sobre o plan de mobilidade e saída alternativa para Nerga. Doulle paso a propoñente. Ben, Nerga está situada nun entorno valioso dende un punto de vista natural e paisaxístico. Nos períodos de maior influencia, a única vía estreita de rodaxe de acceso e saída está sometida a unha intensa presión de tráfico e aparcamentos improvisados, o que xera graves problemas para a veciñanza, estacionamentos en zonas non axeitadas, atascos, dificultades para servizos de emerxencia, afección ao entorno natural. Aínda que se realizarán tarefas de mantemento, e o decimos así porque o dixo públicamente a Deputación, resultaría inviable que esa vía estreita sexa ampliada sustancialmente para conservación do entorno e as limitacións de trazado. Por iso é imprescindible proxectar unha alternativa de saída para Nerga que permita mellorar a mobilidade, reducir o tráfico que pasa pola aldea, garantir o aparcamento regulado e preservar o entorno e a calidade de vida da veciñanza. Os acordos que nos traemos a este pleno con respecto a esta moción é encargar a redacción dun plan de mobilidade e saída alternativa para Nerga que incluya diagnóstico da situación actual, fluxo de vehículos en temporada alta, tempo de saída, puntos conflictivos de aparcamento irregular, servizos de emerxencias e paso de peóns, estudo de viabilidade técnica e económica para a consecución dun camiño de saído. Solicitar formalmente á Deputación de Pontevedra a colaboración para optimizar a vía provincial, que ven sendo a EP 1007, de acceso a Nerga, como melloras de seguridade, reductores de velocidade, zonas de aparcadoiros, pasos de peón, senda peonil, antes da temporada alta. Solicitar á Xunta de Galicia e a Consellería de Medio Ambiente e Mobilidade o apoio técnico e ambiental para adaptar o camiño existente, garantindo que a actuación de saída alternativa sexa compatible coas figuras de protección naquele ámbito, a rede Natura, e co mantemento da calidade ambiental. Adoptar medidas inmediatas de ordenación temporal do tráfico e aparcadoiro na aldea de Nerga para as tempadas de maior afluencia, delimitar o aparcamento e para servizos de emerxencia, sinalizar e fiscalizar aparcamentos irregulares e zonas de paso. Promover a participación cidadá, convocar un proceso de información e consulta para a veciñanza de Nerga. Son eles os que o viven e o sofren. Entidades locais, usuarios, para recoller achegas sobre o proxecto de saída alternativa e para priorizar medidas de aparcadoiro e mobilidade. Dar traslado deste acordo a todos aqueles colectivos que os afecten directamente. Primeira quenda de 5 minutos, Aurora. Sí. Bueno, decir que este ano nos reunimos o grupo de goberno con todas as asociacións, incluída a Asociación de Nerga, para que nos dixeran as necesidades que había en tema de mobilidade, donde se puxeron sinais, donde se puxeron obstáculos para que os coches non pudesen aparcar. Polo que non sabemos, funcionou. Hubo un gran... Bueno,
moveuse bastante ben. E tamén estuvemos moi constantemente falando coa Guardia Civil. É certo que dende desde Nerga, o que nos decían era que este ano sí que estuvo moitísimo máis, tuveron moitísimo máis, menos problemas, vamos, polo de agora nada máis. Ben, desde Banega queremos comezar dicindo que algunhas das cuestións que se plantexan nesta moción, evidentemente, as compartimos na súa totalidade, como o punto 2 sobre determinadas melloras que son necesarias facer na EP 1007 para regular a velocidade, por exemplo, ou regular mellor o tema do aparcadoiro e, sobre todo, o de poñer algunhas plazas reservadas para servizos, pero teño que dicirlle, voulle ser sincero, que non temos moi claro neste momento que imos votar nesta moción, e a razón é que en ningún sitio do texto da moción, nin na súa intervención, que pensei que o diría na súa intervención, se dá algún tipo de pista sobre por onde sería esa saída alternativa. Entonces, si non lo aclara na súa seguinte intervención, podereille indicar cal vai ser a postura de BNG nesta moción. Gracias. Turno para o Partido Popular. Sí, boas tardes. Como decía o señor Alfredo Iglesias, o que abunda non dana, polo que dentro do Partido Popular todo o que sexa mellorar para Cangas e facilitar a vida aos veciños, estaremos totalmente de acordo. Todos conocemos Nerga e sabemos dende fai anos cales son as súas necesidades que tanto veciños como a propia asociación veciñal lle transmiten ao goberno de turno, que se lle dé unha solución ao problema da mobilidade. O Partido Popular presentou nestes últimos 5 anos 5 mocións para buscar unha solución á mobilidade do IO, ben a través de un plan director de tráfico ou dun plan de mobilidade, mocións que se aprobaron por unanimidade e o goberno de turno achanta no caixón, non se fai nada e pasa outro ano. Esa é a realidade. Agora ben, esta moción, lóxicamente que estamos de acordo, pero xenéraseme unha pregunta ao grupo propoñente. Consultaron ou falaron coa Asociación de Veciños de Nerga este tema? Sí, veña. Bueno, podo comezar polo final ou polo principio, dá exactamente igual. Certamente nós non traemos esta moción porque se nos ocurrira, sino porque nos solicitaron os veciños unha reunión ali, porque e eles os que nos piden que traíamos esta moción, o sea, que sí que o traemos por parte dos veciños e das veciñas de Nerga. Tamén é certo que nos chama a atención que nos pregunte, o sea, que a concelleira do PSOE nos diga que tiveron reunións cos colectivos e que despois me pregunte o concelleiro de Urbanismo se lle dou unha pista da posible saída da alternativa, é dicir, se houberan estado reunidos cos veciños e cos veciñas de Nerga sabrían cal é a opción alternativa. Vale, é que me interrumpiron. Entón, lles digo que os veciños e as veciñas fai moito tempo que teñen claro cal é a alternativa, donde se poden facer cousas e donde zona de protección. Non fomos nós quen escolleu a foto que sale hoxe no xornal ou onte, non recordo ben, nin recordo moi ben en que xornal, pero sí que sai a nosa moción e sai un vehículo encima da duna, pero sí que é certo que preguntei ao xornalista se esa foto era a que eu quería concretamente, porque ese día exactamente estaba eu ali presente. Bueno, pois o coche que vostedes miran nesa foto con respecto á nosa moción é un vehículo que aparcou encima da zona dunar por descoñecelo, porque non está naquele espazo que caíron a separación de madeira que ten, co cual, bueno, pois a persoa considerou que estaba moi guai meterse o coche en medio de la arena, ben? A cuestión é que é un espacio de dunar, que ademais nin siquiera multa ou sanciona a policía local, sino que o fai medio natural e rede natura, e para que a xente que sepa que iso doi moito, esas sancións van de 3.000 a 6.000 euros, que iso é o que levou certos coches, e ademais dou a casualidade que nun caso deles estaba eu presente, é dicir, non existiu este ano senda peonil porque non se repintou, co cual todos os coches aparcaron en riba,
tivemos que axudarlle a uns rapaces a sacar un coche de medio da duna, porque claro, evidentemente, se poñemos o coche encima da area, pois non nos dá saído, temos que axudarlle a remolcalo. É dicir, esa situación sí que se viviron en Nerga. Reiteramos, é unha petición dunha forma de seguir graduando un plan de mobilidade para cada unha das aldeas do IO, cada unha, o dixemos en varias ocasións en diferentes plenos, ten as súas condicións, orografía e complicacións que non decimos que para todas valga exactamente a mesma solución, porque é real que non a ten e que en todo caso para buscar alternativas hai que buscalas no propio espazo. Esta é unha demanda dos veciños e das veciñas de Nerga, se non lo trasladaron, e xa lles digo, poden reunirse con eles, lles dirán cal son as posibles alternativas e en todo caso non terían que ser nós que digamos que sexa cal é a alternativa, sino en todo caso o mellor terán que ser os técnicos os que van determinar cal é a alternativa máis eficiente para ese ámbito, igual que se falou no seu momento incluso cos propietarios da vía que baixa a Nerga, que neste caso ven sendo a Deputación de Pontevedra. Bueno, decir que sí que é certo que se falou ca Asociación de Veciños de Nerga. É certo que non se reuniron ca Asociación de Veciños de Nerga, porque así nos lo trasladaron. Quiso non quere decir que non hai outro tipo de veciños, pero sí que non se reuniron con eles. Sí que se puseron señales, unha delas que a podo mostrar aquí, porque houbo que se ten e que temos todo documentado e que se estuvo poñendo señales, repintando en Nerga, e unha delas é na Lapiña, aquí a temos, por si alguén a quere mirar. Polo de agora nada máis. Bueno, a ver si conseguimos aclarar un pouco isto. Non sei con que veciños se reuniu. Nos, desde Manega, cando presentou vostede esta moción, pois a verdade é que como a Asociación de Veciños non nos trasladara este tema da salida alternativa, pusémonos en contacto co presidente e con el non foi. Entón non sabe nada do tema. Non digo, como dixo a señora concelleira portavoz do PSOE, se reuniría vostede con outros veciños, pero non sei con quen. Desde logo, o tema da salida alternativa, a Asociación de Veciños de Nerga nunca a plantexou. Cal pode ser? Non mo contestou. O sea que sigo sin telo claro. Direille, porque coñezo evidentemente a zona, porque eu son de Limens, que no caso de Nerga só hai dúas saídas posibles de Nerga. Unha é a estrada da Diputación e a outra é pola Lapiña. Entón, que xa se está utilizando, evidentemente, porque aquilo convértese unha autopista por ali, por Limens, pola praia de Limens, de considerar perigosidade. Claro, e o que nos exixiron e siguen exixindo a Asociación de Veciños de Nerga é que limitemos o paso por aí, por a Lapiña. Esa é a súa exigencia, ata o punto de que o Concello puso este ano unha sinal de só para residentes. Entón, se non é esa alternativa de saída e hai que buscar outra aparte da carretera da Deputación, non sei, que vamos, polo medio do monte e abrimos un novo vial. Non o teño nada claro, sinceramente yo digo. Se é esa alternativa dos veciños cos que falou, pois bueno, en ese caso creo que desde Manega non vamos a estar de acordo, pero mellor é outra, mellor é outra. Ante a falta de definición nese sentido e tendo en conta que, como lle dixen antes, si estamos de acordo en outros puntos do que vostede presenta, o BNG vai se abster nesta moción. Gracias. Turno para o Partido Popular. Bueno, eu fixen unha pregunta a concelleira de Alternativa, díxome, eu creo que lle entendín de que sí, que se xuntara pois coa asociación. Despois empezaron a falar pois outros grupos e se generaronme dúdas, pero eu entendínlle de que sí, de que se reunira. E que se falou. Bueno, se falou, ten que ser pois consciente e conocedora de que esa asociación leva tempo dándolle voltas a esa salida alternativa. Mesmo xa ten ese posible trazado pois ideado, tamén o ten. Polo que entendo
que debería de ter unha consideración en nomear que esta moción é fruto do traballo dos membros da asociación e máis dos veciños. Senón estamos ante un caso evidente de apropiación de ideas e máis de autor, non? E tamén é curioso que este tipo de alternativas ou solucións non veñan do grupo do goberno. Cando un goberno ven a plenos sen propostas, como nos ten acostumbrados últimamente este goberno, malo, moi malo, iso é falta de traballo. O mellor estaba, estes meses atrás andaban moi liados estudiando, traballando, como subir os veciños que os recibo é a basura. Como dixen antes, na miña primeira intervención, o que abunda non dana que se busque unha solución a Nerga, pero tamén sen olvidarnos do resto do IO. Nada máis. Ben, vou non repetir unha vez máis, pero non vou repetir máis, sabes por qué? Porque me parece unha falta de respeto total e absoluto por parte de algunha xente. Vou non volver a repetir exactamente como sae no punto anterior. Se nos chamou por parte da Asociación de Veciños de Nerga, estivemos reunidos en diferentes puntos de Nerga, bueno, é unha ruta por outras cuestións frecuentada pola miña persoa, é unha demanda dos veciños de Nerga, é un proxecto que os veciños de Nerga levan moito tempo traballando cando nós comezamos co plan de mobilidade no IO e se fixo do non e viñó, existía un calendario onde despois lle tocaría a Nerga. Sei me consta que houve unha chamada por parte do Concello para preguntar por que a Alternativa presentaba esta moción. Non vou decir as palabras que me trasladaron, prefiro non facelo, porque considero que a política non se fai desa forma, e o reiteramos. A Alternativa dos Veciños, que forma parte da Corporación Municipal, unha das súas funcións é traer a este pleno todas aquelas cousas que veciños ou asociacións nos demanden e así nos lo pidan. Así foi o que fixemos, así o cumplimos e aquí está unha moción. É dicir, se o problema aquí non é que exista un problema en Nerga, se o problema é que mo trasladaron os veciños ou non, é dicir, non o entendín moi ben. Volvemos a reiterar, é dicir, eles solicitan unha posible mellora da situación que están a vivir, consideran que non se fixo absolutamente nada en Nerga nestes últimos anos, que teñen un problema enormemente serio e que se sinten abandonados, que nós compartimos esa expectativa con eles e que o único que traemos aquí, e eu non necesitaba dar este speech final porque non é a miña forma de facelo, porque me parece normal que se poña en dúbida que eu estiven. Eu non. Eu e os meus compañeiros de Alternativa, porque non estiven soamente eu, nunha reunión a cual se nos convocou. Ben? Igual que se nos convocou os veciños da Pedra Alta. Ben? Do punto 1 ou 2. De acordo? É unha demanda do pobo que, en todo caso, e o fixen con calistenia, de que non pode estar ali, aínda que sí que apoiamos, terán que ser os técnicos municipais, e para iso tamén incluyo os técnicos e os inspectores de Rede Natura, porque é un ámbito difícil de xestionar, que estén presentes nesas posibles reunións para que se lles poida dar unha alternativa. Se barallou unha alternativa por parte dos veciños e das veciñas de Nerga? Sí, existe esa alternativa. Entón, se o goberno non o sabe, pois logo onde está a reunión cos veciños e coas veciñas de Nerga? Que sexa mellor. Non, por iso non marcamos ningún camiño exacto. Dixemos que se buscase unha alternativa de saída, poñéndolle voz aos veciños que así non lo demandaron. Grazas pola súa explicación. Antes de que pasemos a votar, quero facer unha pequena reflexión. E aquí o señor Soliño comeza a súa intervención dicindo todo o que sexa por mellorar Cangas e acaban de votar en contra dunha proposta que lle dá a Cangas 1,5 millón de euros.
Se hai unha incongruencia grande en este mundo, esa debe de ser unha delas. E acusando ao mesmo tempo o goberno de non traballar e non traer propostas. Traendo unha proposta que o que demostra é o traballo do goberno, que saneou as contas do Concello, por eso pode demostrar que hai aí 1,5 millón para gastar o ano que ven. E hai 1 millón enteiro tamén para pagar a débeda. Non é mentira ninguna e o interventor lle dixo, mal que lle fastidia a usted. Esa é a verdad, esa é a verdad. Entón non veñan aquí a facerse os paveros de que todo por Cangas e cando hai que mollarse nada que te nadarás. Nada que te nadarás. Eu non interrumpín a ninguén hasta este momento, Non o interrumpín. Eu marqueille os tempos, que é o que teño que facer. Pero, home, vir aquí a presumir e logo facer todo o contrario, pois ten bastante gracia. Non ten gracia ninguna, porque non creo que a xente de Cangas lle faga gracia que ustedes lle estean quitando do peto 1,5 millón para gastar. Estanllo privando o pobo de Cangas, que é do pobo de Cangas, e están usando os seus votos en contra do pobo de Cangas. Diga usted o que diga, xa me dirá usted onde. Ben, vamos a... Seguro que sí. Usted sigue coas súas fantasías, a pesar do que lle diga o señor interventor, porque usted é máis listo que a media, xa se ve. En fin, vale. Sí. Eu o que sei é que lle están restando 1,5 millón e viñan aquí esta xente a pedir 15.000 para Calistenia e todos os plenos se ven a pedir cousas. Pois desbloqueen 1,5 millón e lle demostren a Cangas de que son capaces de traballar por Cangas. Non vou a entrar en debate con vostede, non está en posesión da palabra. Estou encantada, mire, pois o martes mesmo pola mañá volvemos a convocar xunta de portavoces e aquí queda todo o mundo de testigo e volvemos a traer o desbloqueo do 1,5 millón para facer obras para Cangas. Sí. Claro que sí. Hai que... Mire, non me xogue vostede a confundir e non vou entrar en debate con vostede. Ese pago é para desbloquear 1,5 millón para o ano que ven. Non engañe vostede a xente, por favor. Non minta vostede. Aquí temos que desbloquear a débeda bancaria para acceder a 1,5 millón de euros. Lo digo e lo repito. Non podes acceder ao remanente se non pagas a débeda bancaria. É o que di a norma fiscal do Estado, non o digo eu. E o dixo o señor interventor. E o dixo a vostede... No. Entonces que como vostede está molesto co goberno, o que ten que pagar o patio ao pobo de Cangas, non? Acaba de deixalo moi claro, cousa que lle agradezo. A ver quen está facendo chantaxe, a ver quen fai a chantaxe, porque eu falo con argumentos claros, e vostede non. Ben, vamos a votar, por favor, porque senón... Porque vostede non me deixa terminar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobado, efectivamente, por a alternativa do Partido Popular. Este era o último punto da orde do día. Como de costume, están as dacións de contas a disposición dos concelleiros e concelleiras. Abrimos o turno de rogos e preguntas. Douche... Bueno, pregunta solo temos unha e é se a alcaldesa fixo a petición de ampliación de horarios de transporte Pontevedra-Cangas e Cangas-Vigo, tal como se pediu fai un pleno ou 2 plenos? Responderei yo por escrito. Ben, e o resto simplemente son rogos, ben? Son rogos que tamén me pasan os veciños, o que pasa que ao mellor pensan que mos inventei. Vou intentar, vale, ser... Porque, como non me quito a foto, ao mellor é que non o xustifico. A ver, o primer rogo é que me paso todo o pleno tendo que escoitar a persoas que teño detrás miña faltándome, que é constante, desde que me sento hasta que saio. Non poña esa cara, depois fala de respeto. De verdade, eu creo que non lle faltei o respeto nesta sala a ninguén desde fai moitísimos anos, ou nunca. Bueno, entón, eu digo, porque que é constante, chico, é que é el corrillo.
Xa está de eso indo o rogo. Pídovos, por favor, que o cumplades. E rogo meu xa tamén, Solicitan que os semáforos teñan o sonido e as persoas como están pedindo xustamente, vale, bueno, pois precisamente unha familia por unha persoa que ten pouca visión, pero tamén mo fixeron outro xente que forma parte dese mesmo colectivo onde forma parte esta xente, ben, entón sabemos que houve moitos problemas, que a veces pitaban de noite, que os veciños se queixaban ao escoitar o semáforo, pero de verdade que se valore xa, porque é certo que neste momento o porcentaxe que temos de veciños, vale, con dificultade visual é grande e iso lles axuda moitísimo. Outra, solicitude que en todo caso este para que o trasladen a Xunta, solicitude dun paso peatóns, bueno, pois na zona de Aldán, tanto no ámbito entre a frutería e a parada do autobús de arriba, xa sei que habitualmente a Xunta contesta que non a ese tipo de pasos de peatóns, pero bueno, eu os traslado, así mo trasladan, que se faga a petición. Xustamente no mesmo ámbito, na subida na rúa da Costa, fai uns días ou fai xa unha semana romperon un poste, as últimas vivendas están sin luz pública, entón para saber cando se van poder resolver, ben, porque o romperon, debeu ser desbrozando ali hacia o Bosque Encantado, e as últimas vivendas desa costa están sen luces públicas, vale? Entonces agradeceríamos que o puidera de resolver. Me piden que, a ver para cando o asfalto de San Pedro na subida da Enseñanza, que están desesperados, que xa deixaron os baixos dos coches aí. Outro rogo é que esta que lles fala aquí ten unha xornada laboral en turno de mañá e entón as convocatorias de reunións que non son oficiais, pois non me podo pasar os días perdendo de traballo para vir a unha reunión que non é oficial, co cual os reiterei varias veces, agora sí xa os deixo gravaos, de que se poñan un horario que poida ser compatible da miña vida laboral coa representación nesta corporación. As comisións oficiais, sí, a comisión de portavoces non é unha comisión oficial, co cual sería ausentarme ao meu posto de traballo. E xo pedín varias veces, incluso por escrito. Eu agradezolle que remita esa información, cal é o seu horario disponible á alcaldía. Teno por escrito, desde fai xa un ano. Eu quero que o sepa, e o concelleiro de urbanismo as primeiras semanas o contemplou, pois se consta por escrito. De que teñamos ese horario por escrito. Pois yo volverei a reenviar, ben? E nada máis, e que, por favor, al menos que o chascarrillo non sexa constante e continuado. Si, ben, eu teño tamén varias solicitudes, tamén de asociacións e de persoas. Hai, por parte da asociación NOS, hai escritos pedindo a limpeza de varias fincas, ademais veñen documentadas, tanto gráficamente como textualmente, e para que as desbrocen e corten algunhas árbores que están a piques de caer sobre un camiño. A parte desa asociación, tamén veciños se acercaron aquí ao Concello para explicar o estado e, bueno, pediríamos que, por favor, que se poñan a elo e o solucionen, porque hai un vial e pode caer calquera día encima de calquera. Despois, hai varias rúas na zona da Florida, parroquia de Darbo, lugar de Balea, que están moi deficitarias no asfaltado. Pensaban que co plan de asfaltados iban quedar solucionadas e aí non pasou ninguén. Están como estaban e, bueno, caen persoas e os coches tamén teñen dificultades, entón sí que pasen por ali, por favor, e as besan, e en canto se poidan arranxar, que se arranxen. Hai tamén moitas solicitudes de espellos en algúns cruces perigosos, porque os que están opacados e en algúns casos non estaban, tamén que se teña en conta, porque estamos a falar de seguridade cidadán e de seguridade viaria. E despois eu fixe unha pregunta por escrito para que se me contestara o vía escrito, o vía oral, solicitando saber quen pediu o corte dunha carretera, dunha estrada autonómica, e ainda non hai resposta a ela. O digo porque hai un prazo para respostala, nada máis. Boas noites. Eu vou facer un rogo e unha pregunta. O rogo é, xa que nesa bancada que hai membros do Goberno de España e outros partidos que apoian,
gustaríame que lles exixiran ca mesma intensidade que aportaran o mesmo porcentaxe que lle dá o País Vasco para o SAF, que é o 50%, que a nós apórtanos a Galicia moitísimo menos. Vale, ese é un rogo, xa que lles preocupa tanto este tema, por eso fago. E agora voulle facer unha pregunta sobre un tema que para Cangas é vital, e a señora alcaldesa o sabe, porque xa yo transmitín personalmente máis dunha ocasión, que é o tema do Posón. O Posón é un problema moi importante, é un tema moi importante, porque podría, o Posón, o plan, eso podría aliviar un pouco os problemas da vivienda, porque se podría construir máis. Entón, aquí aprobamos en un momento determinado unha partida para que se terminara o proxecto. E deso fai moitísimo tempo. Quero saber como está esa tramitación e ese procedimento. Nada máis. Boas outra vez. A mí me gustaría preguntar, de principio, se teñen pensado este ano facer poda dos árboles en xeral en Cangas. Me gustaría sabelo. Me gustaría saber tamén que pasa, o que pasou, que retiraron, non sei se detrás de Correos, na calle Andalucía, ali había un parque, se retiraron os elementos que había, non sei por que motivo, a lo mejor porque estaba mal, pero me refiro que xa leva moito tempo sin, non sei se os retiraron definitivamente, ou porque se os estropearon, ou porque, digo porque ali hai un montón de xente que tamén é certo que o mellor, non sei se o mellor aquilo é público ou é privado, non sei, é público, non? Vale. Vamos a ver, me gustaría tamén, os pasei, bueno, estuve polo aterrado, sempre pasa o mismo, non? Decimos, nos poñemos aquí todos a divagar a veces, e non me meto con nadie, pero, joar, a ver, cando un termina de traballar, o máis normal é que se recollan as cousas, non? O oso aterrado estaba, coa pouca xente que hubo, estaba todo hecho de papeles tirados, bolsas que despois protestamos, que van ao mar, co vento que facía, demais. Entón, eu digo, non sei se teñen responsabilidade os que están ali de metelas en unha caixa, por lo menos metelas en unha caixa, cando veña o servizo de limpeza, que as leven. Entón, rogaría que todo ese material que sobra, pois que fora de obrigación, polo menos metelas nunha caixa, e que non o que chega ali o barrendeiro teña que andar a buscar as bolsas por todos os lados, non? Bueno, estou preguntando así seguido, non sei se o mellor me quero responder ou non. Sí? Termino, bueno, por o tema das podas esas, é unha pregunta máis, xa acabo. A empresa de limpeza, que di vostede que está traballando, que sigue traballando, eu ahora mismo non a miro por ningún lado, me gustaría saber, porque me enterei, de que non está traballando, non sei se é verdade ou mentira, porque se lle debe os cartos por culpa de que lle falta uns papeles. Entón, quería saber se efectivamente é así ou non. Bueno, pero está o día a empresa do pago? Moi ben, pois nos enteraremos. Porque o que sei é que non está. Vou aclarar eu solamente a cuestión da poda. Vaise facer a poda seguindo criterios de xente capacitada para decidir que se poda e como. Bueno, pero se vai facer, non? Si, de feito, algunhas xa están feitas. Vanse facer da medida necesaria. Que non sea como fai 2 anos, non? Que non se fixo, non? Este tema xa o tivemos fai anos. A veces a poda necesaria pode ser bianual, e incluso durante máis anos, pero forma parte do... Claro, que decir, entón está xo trasladando de unha maneira e eu estou xo dicindo de outra. O que decir é que non o vai a decidir el, nin eu. Claro, algúns non lles toca este ano, efectivamente. Vale, non interrompo, sí.
que interveñen en 3 partes. O Faro de Vigo, a Asociación de Veciños Pedra Alta e a Alcaldía. Antes de facerlle o rogo, voulle expoñer. O Faro de Vigo redacta o día 26, la alcaldesa pidió su apoyo para apoyar en el Pleno la propuesta do punto 1. Manifiesta la alcaldesa que los vecinos harían todo lo que estuviera en sus manos para que la propuesta saliera adelante en el Pleno con su asistencia. Bien, eso que di o Faro de Vigo. A veciñanza a Pedra Alta fixo públicamente a Asociación de Veciños unha publicación nas redes sociais poñendo: a veciñanza da Pedra Alta non temos ningunha chave para poder liquidar a deuda bancaria do Concello do Cangas. Denunciamos que se nos utilice como moeda de cambio por parte da Alcaldía. Non nos deixamos manipular por ningunha forza política. Ante estas manifestacións e ante estas declaracións... Pero cal é o rogo, Pío? O rogo é dicir, quen minte das 3 partes? Vostede, o Faro de Vigo ou a Asociación de Vecinos? A realidade é unha situación complexa e cada un fai a súa interpretación. A Asociación de Veciños fixo esa interpretación, eu xa lle trasladei aquí cal era. Eu o que fixe foi unha labor de información. Eles interpretaron outra cousa diferente, que xa comunicaron. É ben sinxelo. De feito, están convocados a vir a falar comigo que foi o que eles interpretaron do que eu lle dixen. Pero non sei que clase de rogo é ese, francamente. O rogo é dicir, ou unha pregunta, perdón, equivoqueime eu, perdón, sí. pola miña torpeza. Quen di a verdade e quen non? Eles están facendo unha interpretación dun feito e eu fago outra, non hai ni verdade ni mentira. Eles dicen que comunicarlles un feito e decirlles que poden vir aquí a manifestar o seu apoio para que se arregle a Avenida de Bueu e utilizalos. Eu, como política, interpreto que informarlles que para fazer eso é indispensable pagar a débeda bancaria porque así é o di a lei e informar os veciños dunha realidade. Logo que os veciños cheguen a esa interpretación, cada un é libre de interpretar a realidade. Hai un erro de interpretación entre a alcaldía e os veciños. É o que me terei que trasladar. Hai unha diferencia de interpretación. O que minte aquí o Faro de Vigo. O Faro de Vigo fai o seu relato, que, por certo, é unha terceira parte que a mí non me pedice como que escribe as noticias. Que, de feito, eu creo que eles se sentiron molestos porque o Faro de Vigo se referiu a eles como chave. Pero eu non teño culpa do que escribe o Faro de Vigo. Non, entonces está me dicindo que minte o Faro de Vigo neste caso. Non, é un relato, é o relato que fai o Faro de Vigo, pero eu non entendo usted como lle gusta enredar o palangre hasta o infinito. Nas súas palabras... Eu xa o expliquei cando terminou o punto. Eu chamei os veciños da Pedra Alta. Non, deixeme que o volvo a repetir. Chamei os veciños e dixenlles: miren, señores veciños, vais a aprobar un punto no próximo pleno que é o pago da débeda bancaria. Isto é porque é imprescindible facer ese pago para poder acceder a 1,5 millón de euros dos aforros do Concello. Se non se paga 1,5 millón de euros da débeda, non hai acceso a 1,5 millón. E eu lle dixen, ese 1,5 millón de euros nos consideramos que a obra primeira onde se debe de investir é na Avenida de Bueu porque está nunha situación crítica. Salimos dali tan amigos e contentos. De repente o Faro de Vigo publicou eso e foi un sin Dios. Punto final, ese é o meu relato. Logo cada un vive os relatos como quere. Solo unha pregunta, Raceli, para rematar. Sí. Voulle ler un texto do Faro de Vigo onde a citan a vostede directamente. Pero se eu xa o lín. Voulle ler e dime, é certo ou é falso? Non lle pido máis. Manifiesta a alcaldesa que harían todo lo que estuviera, que los vecinos harían todo lo que estuviera en sus manos para que la propuesta saliera adelante en el Pleno con su asistencia. ¿Iso é certo ou é falso? Sí, eles salieron dali totalmente convencidos de que pagaba a pena e que querían e que intentarían falar con vostedes. Eu penso que o que lles pareceu mal foi que o Faro de Vigo publicou isto antes de que eles poderan falar con vostedes, pero eu non podo facer especulacións. Eu só digo o que vivín, e non estaba eu soa, que estaba o señor Iglesias, que estaba a señora Xiana, aos cales ademais mentan no seu escrito. Remato, entonces vostede confirma... Pero eu non me desdigo para nada, Non digo que se desdiga, estou preguntando. Entonces dice que vostede que saldrá adelante en el Pleno coa asistencia aos veciños. Eu non sei se saldrá adiante ou non. Os veciños, igual que veñen aquí os mozos da Calistenia a marcar a súa presencia, igual que veñen de todas as asociacións a facer rogos no Pleno, a preguntar, non vexo eu o misterio. De feito,
pola súa habilidade a hora de escapar as preguntas que lle fan. Non estou escapando absolutamente nada. De feito, algúns hasta viñeron a tirar pedras. Imagínese, e iso aquí, cos veciños non se falou jamás. Entende? Foi algo completamente pacífico. Eu levei esa información e eles fixeron con esa información o que estimaron oportuno, da maneira máis libre e lexítima. Da maneira máis libre e lexítima. Xa yo dixen, e de feito, eu falei con eles, digo, mira, o Faro de Vigo fai as súas lecturas, as súas interpretacións. O meu deber como alcaldesa é informar. Nada máis. Ben, en segundo lugar, non temos ningún problema en sentarnos cando queiran a negociar o que queiran. Estupendo. E se queren negociar inversións para o Concello de Cangas e redacción de proxectos, por favor. Pero estaría encantada, de verdad. Sin problema ningún. Faría a mesma petición que a señora Portas polo tema do horario. A maioría de nós, por non decir todos, temos ocupacións pola mañá, e rogaríalle que pudera ser pola tarde as reunións de traballo. Tamén queremos concreción, queremos proxectos en riba da mesa, é dicir, pois a nós interesanos máis isto, un ceder, un aflosar, unha negociación real, que todas as partes temos que ceder e que demos para o bo, para conseguir algo para o pobo de Cangas, que o necesitamos todos. En segundo lugar, o señor Antón dixo unha serie de cousas, non sei se quere contestar agora por escrito ou se quere contestar a alcaldesa. Acusounos de decir falsedades e bulos, como non podemos falar por alusións, gustaríame que me dixera cales son as falsedades e bulos que dixemos sobre a ordenanza fiscal da recollida do lixo. Moi rapidamente, son as cifras as cifras sobre o que vai pagar determinados negocios donde collen as horquillas máximas posibles tendo en conta a parte variable e as presentan como o pago medio desas empresas e non é así. Bueno, solo quería facer unha puntualización sobre... Pero creo que isto non é un turno de debate. Non, estou facendo preguntas, Sí. Estou facendo preguntas. Non, voulle... A cuestión, sea como fora, e falolle de situacións nas que me vin eu mesma, de repente unha persoa que ten un pequeno comercio pensaba que iba a pagar 2.000 euros, que iba a pagar eran 200, ou unha cafetería que iba a pagar bastante menos de 1.000 que pensaba que iba a pagar 3.000, e eu digo, de onde sae toda esta confusión? E iso foi de crear alarma, que ao final, alguén que usou estas mesmas palabras, parece que ao final lle gusta esta táctica. Despois, recollo o testigo. Convocaremos unha xuntanza no horario que queirades, porque a mí me é totalmente indiferente, e tratemos, por favor, este tema con seriedade, porque é un tema moi serio, e non temos moito marxe no que queda de ano para sacar isto adiante. Con proxectos pechados, lóxicamente. Podemos pechar os proxectos, o que non van a estar redactados os proxectos se non vou a ter vou a ter os cartos para eles. Pero teremos que saber iso non quere decir que non vaya a ser viable, cuidado. Temos tempo de sobra, pero teñamos cousas certas encima da mesa. Lóxicamente, cousas certas. Se vos estades dispostos a chegar a acordos, eu son a primeira. Totalmente. Pero que haxa alternativas, que non haxa a imposición dun proxecto único. Eu, se defendo un proxecto, vou vos dar os argumentos de por que ese e non outro. Pero iso non é negociación. Ben, iso é imposición. Perfecto, non impoño nada. Eu non estou impoñendo nada, Pío. Que non sei se me escuita a mí, se tes o micrófono aberto. Sí, estamos escuitando. Vale, no, que se quería decir eu defendo un proxecto e vouche dar uns argumentos. Ti podes defender outro e darme outros e o mellor me convences. Simplemente, eu propuxen, se puxo ese proxecto encima da mesa porque está nunha situación grave. Se hai outro proxecto que estea nunha situación de gravidade similar, podémolo falar. Claro que sí. Ao fin e ao cabo, temos que ter os votos de todos. Vos o dixéstedes. Nos temos que ceder, non nos queda outro remedio. Benvido salud. Vale, ben, despois de 2 anos e pico, benvido salud. Non, eu estou moi clara da realidade que vivo, moi clara, clarísima. E agora unhas preguntas tamén ao señor Antón ou alguén queira.
En base ao artigo 7.8 da nova ordenanza fiscal reguladora da recollida do lixo e o artigo 8 da ordenanza vixente, nestes momentos, a pregunta é a seguinte: por que queren que un xubilado que cobra 10.000 euros ao ano agora pague cunha bonificación do 50% e coa nova ordenanza teña que perder esa bonificación? Por que queren que un desempregado que cobre 10.000 euros ao ano agora pague o 50% e coa nova ordenanza pague sin bonificación? Por que queren que unha vivenda que ten un composteiro individual agora poda estar bonificada ata o 50% e coa nova ordenanza teña un máximo do 15%? Por que queren que un conxunto de vivendas que teñan compostaxe colectivo teñan a posibilidade de estar bonificados hasta o 50% coa ordenanza actual e coa nova só un máximo do 15%? Por que os establecementos que teñan contenedor marrón ata agora teñan a posibilidade do 50% de bonificación e a posteriori coa nova ordenanza pasen o 8%? Brevemente. Sí, por favor, moi brevemente. Este é o debate que tiñamos que ter tido o día 13 aquí na mancomunidade. E en calquera caso sinalarlle que algunhas das cousas que está dicindo e que efectivamente figuran na ordenanza xa están correxidas por algunhas das alegacións que se presentaron e xa están negociadas esas correccións. No. Vou aclarar unha cuestión sobre a situación do día 13. O día 13 había que limitar o aforo ás prazas deste salón. E, ademais, foi unha norma, ou, digamos, unha orde que se marca desde as forzas de seguridade do Estado, que miraban o panorama e miraban o que se viña encima. E é totalmente falso decir que aquí hubo dereito a poder expresarse, porque realmente só os deixaron falar curiosamente a ustedes. E nós, cada vez que quixemos intervir, hubo gritos e ruído. Sí, eso foi así. E habemos moitos testigos daquel día. Pero non ten moito sentido seguir... Sigue con micro encendido, Siana. Non hai problema, sigue con micro encendido. A ver, non vamos a discutir, por favor. No, eu non No, é que parece ser que a veces si están os dous micros non se escuita. Non sei. Algúnha vez nos vídeos... Ai, vale, que non lo diga aí Alfonso, por favor. Vale. Tamén digo e repito por millonésima vez que esas tales bonificacións que están na ordenanza do 2008 nunca estiveron vixentes, ni nunca se aplicaron. A ordenanza do 2008 non é do 20. Nunca se aplicaron esas bonificacións. Non é que agora Boletín oficial da provincia. Venres 27 de novembro de 2020. Aprobación definitiva e modificación da ordenanza fiscal da taxa pola recollida do lixo. Mancomunidade de Concellos de Morrazo. O que queira, eso nunca se aplicou, Pío. É o único que quero dicirxo. Pola inoperancia do goberno da Mancomunidade. Pero vamos a ver, como vas a aplicar un desconto sobre unha taxa que levaba 20 anos sin subir o prezo? Que desconto? Si xa estábamos arruinando os concellos, que clase de responsabilidade é esa? Como gobernante. Entonces, vostedes mesmos, que foron os que aprobaron isto... Eu non estaba cando se aprobou eso, xa para empezar. O grupo municipal do BNG, en maioría, cando aprobou isto, sabía que non iba a aplicar. Sí. Xa que non nos deixou debatir, nin a facer a... Usted foi o único que pudo debatir. Xa que non nos deixou. A ver, vale, xa está. Fixo as preguntas que quería, non? Sí. Nos contestamos xa. Doulle o paso, non sei si a Fran, perdón, a Rafa. Fai uns meses houve un homenaxe a Colla o escultor, nos Sardíns frente ao Concello. Un acto que se colocou unha placa de cartón pluma e 2 paus, que día sí e día tamén está tirado no chan. Eu creo que considero que Colla é un escultor que representou a Cangas, un escultor grande, entonces considero que debería de ter unha placa como el se merece. Entonces rogo que lle sustitúen
esa placa de cartón pluma con 2 paus por algo máis digno e da talla de ten colla. Ben, correcto. Alguén máis? Gestido? Sí. Boas noites. Un rogo de 4 preguntas. Un rogo que visiten efectivamente as parroquias de Cangas e que revisen todos os espellos que están rotos e son necesarios. Sí, e vou a repetir hasta que o consiga, señora Sagrario. Primeira pregunta, con respecto á salida, siguen reclamando pais do CEIP de Coiro, do Colexio de Coiro, que grandes problemas que teñen de entrada e salida en horas punta dese centro. Entón, rogo tamén que se tomen medidas para poder mitigar eses atascos. E 3 preguntas. Prohibición, quería coñecer o motivo das prohibición de acceso a instalación deportiva, se hai algún motivo técnico ou reclamación de clubes deportivos porque se prohíbe o acceso a instalaciones deportivas en horarios de adestramento. Se poden responder a horas, ben, se non, cando se solicite. Vale, gracias. Despois, quería saber se xa ten preparado o borrador do reglamento de usos de instalación deportiva de Rodeira para coñecelo e cando vai telo. Moi ben. E por último, quería saber como está o convenio de gestión de comedores. O convenio, ou a licitación do... Boa noite. Quería comentar que, bueno, fomos informados do traslado da Cruz do Cruceiro que aparecera hai xa 40 anos no adro da Igrexa de Cangas, que estaba agardado na Casa das Novenas. E, bueno, en primeiro lugar, queríamos saber a onde foi trasladado. En segundo lugar, que motiva o seu traslado. En terceiro lugar, se este traslado foi feito por técnicos municipais. E, en cuarto lugar, se se deu traslado a patrimonio. Vale, pois entón continúo. Nada, isto xa é máis ben un rogo que xa se aprobou, eu creo que hai bastantes meses, o do recanto de Cerviño. Entón, sí que me gustaría saber en que proceso estamos para poñer esa placa ou que se vai a poñer nese lugar. Grazas. Mais rogos e preguntas por hoxe? Sí. Ah, é verdad, sí. Sagri, que ibas a decir? Nada, o Parque de Andalucía estaba en moi mal estado, estaba moi perigoso, de feito hai un informe e xa temos un presuposto para renovalo. Ben, pois entón, se non hai máis rogos e preguntas, pechamos de maneira formal a sesión de hoxe. Paso a darlle voz ao público se quere preguntar algo, despois de estar esperando tan pacientemente. Dime. Hola, yo soy Jessica. Si me perdonáis, no sé hablar muy bien gallego. Dalle, non te preocupes. Primero de todo, buenas noches y muchas gracias por haber aprobado el motivo de calistenia que llevamos desde 2020 intentando luchar por el parque, aunque yo es verdad que llevo aquí un año luchando por el parque. Entonces, quería remarcar, hacer una pregunta que es lo único que no me ha quedado claro y también aclarar un par de cosas, que era, sí que es verdad que hay 3 proyectos, que hay uno de 15.000, otro de 10.000 y otro de 5.000. Entonces, sí que es cierto que como ella empezó con Iria y ella se fue, ella sí que es verdad que lo que a lo mejor ella propuso fue los 2, que son los más completos, porque son los que incluyen la parte de pole dance para incluir a las mujeres y la parte que también incluye la parte de movilidad reducida. Entonces yo entiendo que ella quitaría el otro, pero el de 5.000 existe.
se lo dije a Iria y a Eugenio, y también para que quede aquí delante de todo el mundo, que yo me propuse para pagar el de 5.000. Es decir, si el problema es el dinero, 5.000 euros yo los puedo pagar. Obviamente el de 14.000 a lo mejor ya no, pero... Esperemos que no sea necesario que tengas que pagarlo a ti. Pero que yo me... Grazas, de todas maneras, cuidado. Entonces, si ya podemos tener en principio el parque, saber un poquito cuál sería la situación del lugar. Es decir, ahora mismo, ¿cuál sería el siguiente paso? Nosotros tenemos que proponer un sitio. Sería... El sitio, porque claro, entiendo que eso tiene que estar también Sí. revisado por unos técnicos. Claro, evidentemente. Podríades propoñer algún lugar e nos tamén ver si vemos que lugar pode ser, claro, viable e que os técnicos municipais fagan un informe favorable. Ou podemos volver a intentalo coa Axencia de Litoral se nos dá o visto para que siga en Rodeira, que bueno, eu entendo que comentaba a Vitoria que estando en Duna é moi difícil que o autoricen, sabes? Pero bueno, igual por intentarlo no perdemos nada. Simplemente para saber ahora mismo exactamente qué es lo que tenemos que esperar. Es decir, esperamos a que alguien se ponga en contacto con nosotros, venimos aquí, hay que hacer una instancia, ¿qué es lo que hay que hacer? No, agora mesmo nos poñémonos en contacto con vos. Facemos unha xuntanza e vemos esos pasos, falando tranquilamente e vendo, porque a ver, agora queda moi pouco, o sea, xa estamos a remate de ano, igual non queda partida, pero ven todo 2026 aí e temos que buscarlle un hueco, vale? Nada, a ti. A ver, no te enrolles, Pero isto, gustaríame que o tomárades todos en serio. Gustaríame que fuera por unanimidade que nos pusérades de acordo sobre o tema da cosa. Home, iso vai ser difícil, Envía que son optimista, pero creo que sobre ese tema vai ser difícil. Pero gustaríame que salidades todos por unanimidade. Políticamente hai cousas que, bueno, cada un ten a súa forma. Pero si o mellor ese que tendría o povo de Cangas, Sí. decir, por unanimidade, con todas as discrepancias Sí. que hai. Pero que con todas as discrepancias non hai unanimidade. É imposible. O primeiro sitio que se poñan contenedores, o Espírito Santo. Ah, ves? Tomamos nota. Bueno, moi boa noite a todos e a todas.